espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Hola, xentiña, benvidos a un novo episodio da Caixa Negra da Nostromo, o voso podcast de cine favorito. E ollo, porque hoxe é un programa que non é un programa normal, hoxe é un programa doblemente especial. Primeiro, especial por ser un especial sobre as Olimpiadas que empezan... E especial porque nos saltamos o programa que tiñamos programado. Especial porque nos saltamos o dos cine rural. Fixemos unha conta especial. E tamén especial porque é o último da tempada. Vámonos de vacacións de verán que xa vai tocando. Eu non sei se se nota, pero teño a maleta na porta para marchar 4 meses ao Caribe. Empeza a haber ganas de estar aí facendo. Eu son moi partidario do baño de pai, sabes? Desto de que ti chegas á auga, deixas que che molle os nocellos cas mans detrás na espalda, botas aí uns contos con alguén e despois auga polos ombros, auga pola caluga. Claro que sí. É o que se chama de metermo animal. A preparación por parroquias. Non, pois eu estou con Fer, tío. A ver, deixádenos aí nos comentarios se sodes máis do baño animal ou do baño de pai. É unha cousa que cambias cos anos. De pequeno eres do baño animal. O sea, de moi pequeno eres do baño por parroquias. Cando medras un pouco é como vou bañar así? Entón tiraste a lo bruto cos teus colegas. Empezas a berrar no inicio da playa. E despois faste vello, así como somos nós agora, empezas a dicir, Dios, no, que ainda me vai dar un corte de digestión. Como esas non, vou dicir unha cousa, eso existe. Sí. Eso sí. Existe de verdad. A min deume de pequeno unha vez na praia nunha excursión, empecé a vomitar como un tolo. Porque te bañaches no minuto 50, hora 59 despois de comer, no, menos pedazos. Porque levaba comendo 7 helados seguidos porque non había ningún pai vigilando. Entón non foi un corte de digestión, foi unha indigestión. Mira, está moi ben traído porque eu descubrín que existía hai un mes no Son do Camiño, que fixo tanto frío que a unha amiga miña que pensou que estaba en Coachella e foi vestida nese plan, deulle un corte de digestión e tuvo que ir ao... Hostia, que movido. Tuvo que ir ao hospital, non lle pasou nada, está ben. Estaba pensando que Fer nos iba a contar aquí unha viaxe que tivo de ácido e que iba a contar ácido con digestión. Ácido con corte de digestión. Corte de digestión. O sea, estou vendo cosas bonitas, pero a vez doime moitísimo. Metime un tripi e claro, cortouse a digestión. Isto é como a peña que vai aí a países do terceiro mundo e pide un cubata a salsa do churrasco xeos, non? A salsa do churrasco foi a que me fixo vomitar, non os 7 cubatas. Pensei que iba a dicir esta como a peña que vai a pensar do terceiro mundo aí a encontrarse a sí misma, igual que veñen aquí os da India a encontrarse a sí mismos na pulpería Concheiros, sabes? Hostia, unha vez, penso que xa contei no podcast, de feito. Eu fui unha vez cando vivía na Coruña a mirar pisos e cheguei a un que me amosaron que estaba cheo de budas e cousas así, sabes, decorado en plan zen. Que fora un sitio de botar as cartas. Eu sempre penso, imaginaste que vas a alugar un piso en Tailandia e están aí, chegas a un sitio, están aí cun crucifixo aí, decorado en plan cun Cristo. E hai unha nena atada a unha cama que lle dá voltas a cabeza, non? O percheiro ten forma de Sagrado Corazón. Bueno, xa nos estamos indo porque o programa de hoxe non vai disto, vai das Olimpiadas, que se todo vai ben, a nosa intención é estrealo ao mesmo tempo que empezan os Xogos Olímpicos de París 2024. Por favor, estades a tempo de ir cagar todos ao Sena. A ver, conta ben. Mandamos un correo ao Comité Olímpico Internacional, pero creo que se pode entrar en spam porque nunca nos responderon. Non polo que sexa. Porque tampouco saben francés. Sí. Como que non saben francés? Bueno, je parle moito francés. Eu puxen Caixé Negré del Nostromé, así que aí... Bonjour, bonsoir. Je m'appelle Ali e vengo de Lugo. Pero vos non sei se sabíades, Lolita. Non sei se sabíades unha cousa, que aquí eu estou falando Olimpiadas de París, pero que iso está maldito. Ti tes que o que hai en París agora son Xogos Olímpicos. A Olimpiada é o período que hai entre os Xogos Olímpicos. Eu isto non o sabía, descubrí no hai pouco. Entre xogo olímpico e xogo olímpico. Claro, é o período de Olimpiada. A Olimpiada dura 4 anos. E arrematan os Xogos Olímpicos. Boa, como a selección. Claro, sí, como hai xente que limpa a casa cada 4 anos. Mira, e hai xente que limpiada. A Olimpiada é a legislatura. E os Xogos Olímpicos son as eleccións. Son as eleccións. Exactamente. Vale. Isto non o sabíades, é un dato que vos ven. Pois son as eleccións en París. Pero antes de ir a falar... No, esos son xa antes.
Pero antes de irmos falar de películas relacionadas cas Olimpiadas e con deportes en xeral, vamos, como xa é tradición aquí, a falar do que vimos últimamente. Así que empezamos aquí polo noso amigo Acorte. Que biches últimamente? Pois mira, vi unha película francesa que se chama Vermin la plaga e avísovos que non vale para todos os públicos porque Pero eso non é de Warhammer. non, Vermin la plaga é un chaval dun barrio baixo francés vai ao seu amigo de confianza que lle dá produtos de contrabando e mércalle unha araña turbia que veu do desierto. De Arañistán. Sí, Arañistán. Garda a araña turbia. Pero non, desta peli non falaches... Perdón, que teño o micro aquí apagado. Desta peli non falaches xa cando dun tipo que mercaba como unha serpe e facía serpes no barco. Ai, sí, é moi serpes no barco. É moi serpes no barco. O tipo merca a araña, escápaselle e argumentalmente é a cousa máis absurda do mundo, porque din bueno, xa decía a teoría da evolución das especies que as especies se adaptan e evolucionan. E entón a araña merca unha boina, ponse a falar francés superempalagosamente. A araña pon unha pila de huevos e o edificio ruinoso que estaba para caer, que estaban para demolelo, enchese de arañas de diferentes tamaños que se te pican salen arañas do corpo e teñen que sobrevivir a pero eso. non te convertes en Spiderman. Non. Que putada. O sea, dá moita grima porque as arañas están moi ben feitas, pero despois paras a pensar e dis que puta mierda. O sea, quero decir, a mí moloume moito, pero é destas que despois de vela dis vale, está moi ben feita, acojonante as arañas, ten os momentos de tensión moi ben conseguidos, pero é que despois paras a pensar e dis non ten sentido. O sea, non ten sentido que colles unha araña normal no desierto, a leves a un edificio a Francia e diga a araña, buah, é un momento propio para evolucionar. A ver, eu son un gran defensor de unha película como Arak Attack, ou seja, que son moi tolerante cas absurdeces sobre arañas. Pero en Arak Attack está... Pero Arak Attack é de coña, non? Sí, e Arak Attack ten a base de produtos químicos que hacen que arañas mal. Pero aquí colle unha araña do desierto e dille evoluciona. Bueno, o mellor é como os Pokémon que cando se intercambiabas evolucionaban, sabes? Sí, a ver, cambiáchelos de sitio. Pero Paco, normal, porque unha araña que ven do deserto chega a Francia e empeza a vivir de paguitas, ¿no? Das porque pagas. Engorda, claro. Come jamón la araña. Era unha musularaña. Non comía xamón, non? Joa. Pero de Jovenlandia, todo o léxico facha aquí. Se vos gustan as películas de animales comendo peña, é das mellores que se fixeron nos últimos Outro caso aislado de arañas asesinas. De cando é esta peli? Deste ano. Bueno, do ano sí. pasado en Sitges, estrenada este ano por aquí. En Sitges, canela en rama. Gran sitio. Bueno, Fuco, entón, de que bichaste últimamente? Bueno, eu primeiro teño que comentar que creo que nunca tanto sentido tivo esta sección que facemos de falar de cine random antes de falar do tema, porque creo que se tiveramos que dedicarnos a falar de deportes, eu polo menos faría o programa máis curto de sempre, porque digamos que a miña relación máis íntima co deporte foi o Brilé de quinto de primaria. Decía a miña profesora de filosofía, eu solo corro, a humanidade solo debería correr se o persigue un depredador tipo un león. Hostia, eso que din os do bar en Regreso ao Futuro 3. Non sabes que... No. Bueno, estou seguro que tamén o dixo algunha vez Vicente Maroto en La que se avecina temporada 3. Joder. Xa tarda, xa un clásico referencia en todos os programas. Sempre. Aquí somos La que se avecines. Bueno, Paco no, pero debería selo. Bueno, pois o último que eu vin foi unha peli desas que eu denomino, sin ser do mesmo xénero e nada polo estilo, peli estilo Transpotting. Porque é unha desas pelis que ves de rapaz e faiche gracia e tal e cual, pero que non a entendes de verdade ou non eres capaz de analizala, avaliala en todo o seu esplendor, en toda a súa dimensión, ata que non és un pouco maior, tes uns cantos trienios, xa viviches un par de desventuras, entón máis ou menos entendes o que está pasando, entendes moitas referencias que igual de pequeno che pasan máis por diante dunhas colles e tal. Estou falando de Alta Fidelidade. Alta Fidelidade é unha película de Stephen Frears,
HD exactamente, do ano 2000, baseada nunha novela deixa de mirar aquí a chuleta, Nick Hornby, que polo que vin hai escasas diferenzas entre a novela e a película, máis alá da ambientación, porque a novela é británica, a película é estadounidense. Quen é o Nick Hornby este? Sabemos. Pois un señor que fai libros. E esta película está protagonizada por John Cusack, que a verdad que os papeles de erótico é algunha cousa como que llevan moito ao pelo, que é o propietario dunha tenda de discos, que ten, bueno, así un melómano, así que a súa gran afición é gravar facer recopilatorios en cinta de música que lle mole, porque en cinta ademais. En cinta, máis foi DJ e tal, claro, con unha peli dando 2000, entón tamén. En aquel momento as cintas estaban de saída, empezaban a ser viejunas, pero non eran tan viejunas. Parece ese capítulo de como conocía vuestra madre do mellor playlist. É que é unha peli que bueno. De feito, a teoría que ten Barney das playlists de como teñen que ir crescendo e tal, é bastante parecida a varias teorías que expón tamén ao longo da película o protagonista de Rob, o protagonista desta película, sobre como facer unha playlist. Houve momentos que me acordei. Bueno, este é un tipo así de uns 30 e tantos anos que traballa nunha tenda de discos. Primeira cousa que non me creo, porque un tipo da nosa edad, propietario de algo, pois vale, ciencia ficción. Era outro tempo. Tal vez naquela época. Sí, daqueles tiñan 3 pisos, un pueblo ao que volver, e non había, deixabas a casa sin abrir e non che entraban ladróns. Eso traballaba un da familia durante 3 horas ao día. Ten un pisazo cheo de estanterías con discos, que en plan, eu teño 2 estanterías cheas de cómics e xa non collo na casa, pero bueno, vale. E este tipo, que así, pois é un melómano tal, bastante neurótico, teño que dicirlo. De feito, unha cousa que me pareceu vendo esta película de adulto, que non me parece rapaz e que o prota é un puto tóxico, o sea, ten uns comportamentos moi chungos, moi red flag tras red flag. Pois este chaval, ao principio da película, deixou a moza, porque ele, o mítico destas pelis, ele é super inmaduro, incapaz de ir un paso pa diante, e ela está moi cansada de esperar por él, bla, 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 bla. Entonces deixou. Eso que xa ten piso. E o tipo, que lle vola facer as recompilacións, decide facer unha recompilación mental. A película mola moito porque rompe moito a cuarta parede, ten moitos momentos de nos que o protagonista fala contigo, dirixes a ti directamente como espectador, e faiche partícipe dos seus ou narrache a historia, ou faiche partícipe das súas impresións, das súas disquisicións, etc. Entón, el decide presentarche o meu top 5 das miñas rupturas amorosas. Pero máis para demostrar que non está jodido polo da moza, porque ela deixou fora. En plan, ti non chegas nin ao top 5. Boa sorte, tal vez para entrar no top 10, pero non estás no top 5. Entón, empeza a facer unha serie de flashbacks que son as súas rupturas amorosas desde prácticamente primaria, unha chica que se daba bicos, ata a anterior moza que tivera antes de estar con esta rapaza. E aparte, alternando con eses flashbacks, ten pois o que é a súa vida na actualidade. Unha vez acabe de deixalo con esta muller, un pouquiño intento por superala, esa deriva un pouco de angustia vital que lle deixa en plan, hostia, teño 30 e pico anos, estou atrapado aquí na miña tenda de discos na que non vai nin pa diante nin pa atrás, acabo de deixar a camoza, que vou facer? Pois non sabrás lo que ocurrirá a continuación. Sí, porque mira os 2000, que un tipo que ten o seu propio negocio, síntese un fracasado, con 30 anos, cuidado. Entón, bueno, pues a película é unha comedia así con toques dramáticos, que é un xénero tamén moi da época. Eu creo que unha cousa que tamén está un poquinho perdida hoxe, que a min gustoume de rapaz e gustoume agora, vendo con ollos distintos e entendendo que o tipo de rapaz dicía, que xefe tal, non sei que, aquí contando as súas aventuras amorosas, na súa tenda de discos, traballa con os seus colegas, non sei que, e velo hoxe dixe, en plan, buf, é un pouco chungo, pero a película ten moito encanto. E se eres un melómano, eu non o son, pero se eres un melómano, se che mola realmente a música da non digo a música pop, sino a música da cultura pop dos últimos 50 anos, que ao final é unha cultura completamente anglosaxona, Led Zeppelin, Motorhead, Nirvana, Rolling Stone, Beatles, quero dicir, ten moitísimos xéneros e moitísimas épocas, e constantemente hai referencias a esa música, está moi ben. É menos mal, porque imagínate que fora en España, non? Claro. Buah, tío, tiña aquí o Bravo por la música de Juan Pardo. El dúo dinámico, chaval. Esta cinta recopilatoria na que parodiaban o atentado que lle fixeran a Aznar, lo máis bombazo. El bombazo mix. Bombazo mix. Bombazo mix 96. Bueno, a peli está moi guai, moi recomendable, e eu teño que dicir unha cousa, ademais,
unha das poucas películas nas que aguanto Jack Black. Xa sabemos aquí que somos Jack, salvo Fer, o resto somos Jack Black fobos, pero nesta película teño que dicir que Xogache moi ben, que os seus tics... Xogache unha carta moi ben que foi describirme moi ben a película para sacar a última carta de... que sale Jack Black. Es decir, Jack Black. Non é o prota, pero ten un papel bastante recurrente e tal, pero non se fai pesado. Moi ben, nesa película atúrase a Jack Black, que me gusta non dicir Black Jack. A Jack Black. Creo que o fixo adrede, chamarse así. Moi probablemente. Imaginaste un que se non chame sei na versión Pepu. española porque Por que dices tú ao revés? non sei na versión española porque non estará doblado. Non sei se será a través de Dani Martín como un School of Rock, supoño Eu que non. creo que iso foi soamente en School of Rock, non... Sí. Teño que dicir que me sorprendeu moito, falando de doblaxes, que eu acordábame a voz de John Cusack cando eu a vira rapaz que vira en castelán é a mítica voz de Tío Novo dos anos 90-2000. Eu creo que a mesma voz que de Jim Carrey. Ese, sabes, seguro que vos dades conta de que vos digo. Seguramente que Johnny Depp, o mellor. Probablemente fose o mismo. Sí que E, sin embargo, a voz de John Cusack, que creo que a primeira vez que vin en versión original, ten unha voz como moi potente, moi masculina, moi profunda, moi chamou a atención, dixo, hostia, non ten nada que ver ca voz que lle poñen na dobrexe, ca voz que eu asociaría a un personaxe tan neurótico, tan frenético, ten así como unha voz moi reposada, tal, pero vaiche contando cousas que lle pasan e está ali rayándose moito con esta tipa que o deixou cando tiña 15 anos e por que foi. Por certo, é unha película que tamén dache un consello vital moi importante. Se alguna vez estás de baixona, non te poñas a chamar as túas ex porque queda super patético. Bueno. Outra cousa que che collen o teléfono. Bueno, vou aproveito para contar aquí unha historia persoal de unha vez, un momento que eu recordo bastante patético, pero que eu recordo moi entrañable, non? Un colega máis eu saindo un xoves, xa era tarde na noite, estábamos na Coruña volvendo para casa e o tipo deulle por chamar a ex. Hostia. Eu dixenlle, non achames, íbamos os dous bonitos, hai que recoñecelo. Dixenlle, non achames, vas a quedar como un déxame en paz, non sei que tal. Saco o móvil, empeza a chamar e eu creo que fun un bo amigo, tirei o móvil da man. E rompeu. Non rompeu, porque eran os móviles daquela. Que non rompían. E tirei o móvil da man e fomos os dous a polo móvil, o chan, e estábamos ás 5 da mañá no parque infantil da Praza de Pontevedra na Coruña, enzarzados nunha loita por agarrar o móvil, por chegar o móvil. Para esa escena de pelearse con un polo de padre de familia. 100%. E bueno, non conseguín que non chamara. Imagínome a tipa ás 5 da mañá colle o teléfono que oye, non, vou a chamar, trae o teléfono, pasmón. E que sepas que he tenido que coger este teléfono pegándome con Fer, mi colega, para poder llamarte, valóralo, he matado a Fer, está aí muerto. Fer, di que está muerto. Collendo o teléfono, mira, que o meu amigo está un pouco colgado, disculpa, son as 5 da mañá, mira, está solteira. No, molaba que chamara e que escoitara toda a pelexa. Aí oindo hostias. É dicir, mítico de vou chamar Cocu, ¿no? Estas cosas que es unha lástima que alguén haya estudiado esta outra técnica. Acabame de recordar outra historia que tampouco ten nada que ver, pero tamén foi na Coruña, non sei que pasa nesa cidade. Fai moitos anos que salíramos así uns día varios colegas, quedábamos a dormir en casa dunha amiga varios, estábamos todos borrachos fatal de por favor queremos dormir, e a nosa colega non me acordo se lle roubaran ou se perder a carteira e alá se puxo a 6 da mañá a chamar a anulación da tarxeta do banco falando altísimo, nos pedindo por favor que se calara, ela que caláramos nós que estábamos na súa casa e todo así. Historias terribles da juventud. Eu teño unha historia terrible tamén na Coruña. Confesións da Coruña. No, xa que estamos, vou a contar. Ocurriuseme en segundo de carreira, meu primo empezar a estudiar na Coruña, digo, vou no ver, acabei os exámenes, San Juan, veña. Joder, un primo con DNI tanto e que estudiaba tanto en aquel ano vivía non sei onde. Total, que digo, co calor que fai vou ir en camiseta, que podía salir mal. Sí. No, entonces, co teléfono dantes... Corte de digestión. No, corte, casi, mira, pasou o seguinte. Coruña... Pasaste pola praza de Pontevedra, había dous tipos pelexándose por un móvil. No, praia na Coruña, tal, todo cheo de peña. Estou con meu primo, comemos algo, bebemos tal, digo, vou dar un paseo. Error. Pérdome, non atopo o meu primo, chamo por teléfono, non me colle, eu, vale, ok, quedo sin batería, eu, perfecto, e además teño frío. Entramos sono, non teño onde dormir, que estou na Coruña, non conozco a nadie, non sei nin ir á estación de autobuses para volverme, e digo, pois vou a dormir, pero teño frío, entón poñome a dormir ao lado das fogueiras, cando a xente xa estaba marchando. E ven a da Cruz Roxa a despertarme.
estás bien? Yo, sí, quero dormir. Non podes dormir aquí, yo. Estou ben, non bebín, quero estar ao quente. Non. Despertoume como 5 veces. A quinta vez dixen, vale, xa busco outro sitio para dormir. Subo tal, deitome nun banco así tapándome como podo e de repente vexo un tipo salir da playa que a cabeza sangrando, outro detrás perseguindo cunha botella, en plan, voute matar. Eu, ai, Dios mío, non me pode estar pasando isto. O sea, E a protección civil dándoche polo cu a ti en vez de ir. E aos 10 minutos aparece outro tipo e díceme, hola guapo, si quieres puedes venir a dormir a mi casa. E eu, Dios, que coño pasa? Que coño pasa na O GTA, tío, me dices no GTA. Historias del Bronx. Pasa na Coruña, de repente aparece meu primo a que quedei sin batería. Eu, te hostia. Que sin batería. Paco, espera, vaite 20 minutos que quero ver que é o próximo que vai pasar. Exacto. Vou tirar dados a ver que pasa. Aparece Big Smoke, e che dá unha misión. Oh, sí. O, como cando di no xogo, todo o mundo vai saber como me chamo. Big Smoke. Bueno, vou falar logo eu do que vin estes días, que volvín, a verdade é que fixen un pouco rolda, volvín un pouco ás pelis de superheróis que había tempo que non vía, e liei-me a ver Escuadrón Suicida, pero ollo, non o videoclip largo. Non a chunga de 2016 de Will Smith, non, a de 2021. Dirixida por James Gunn con Margot Robbie, igual que naquela, pero desta vez, en vez de Will Smith e toda esta historia, Idris Elba, John Cena, un reparto bastante bon. Un tiburón. Sabes que o a John Cena chamolle John Cena, verdad? E cada vez que vexo dame fame. Nos cando estábamos na facultade, o que organizaba as cenas de clase chamábase Juan e chamábamos John Cena. Por isto tamén. E pois estaba José Xanta. Bueno, a peli vai bueno, tamén estaba Juan Canuto da súa clase, non che vou dicir o que pasaba ese. Non é que pasaba ese. Engancha con... Pero daba pavos pasteles. Esta peli está a medio camiño entre un reboot e unha secuela. É técnicamente unha secuela, pero bueno, realmente pódese ver sen ter visto a primeira. Técnicamente ríese da anterior. Porque Idris Pouco, Elba sí. supónse que é Will Smith, entonces. No, No, que va. de feito ríense deso tamén. Sí, na primeira, o Escuadrón Suicida, vamos contar cal é o concepto disto, non? Hai unha serie de superviláns que están como nun penal de altísima seguridade para peña que ten poderes e cousas así. Monterroso. Entón, está aí, sí, non me sabes, Teixeiro de... Está aí super basterra, non? Guantánamo. O Guantánamo dos superpoderes. Total, que hai unha axencia americana que decide que toda esa peña con poderes vai utilizalos en misións, pois eso, de moi baixa garantía de supervivencia para así que de se paso, jodan. E di, mira, se o consiguen, pois quítoche 10 anos na condena. Eso, quitamos tempo na condena, e se non morres e ben morto estás porque molestas. Quitamos 10 anos unha condena de 3.000. Veña. E xa está. Aplicamos xa a doutrina Paró. Que Paro de contar. A versión española disto tiña que ser a hostia. Sí. Hostia, pois unha saga de pelis españolas protagonizada por antigos etarras mandados a misións secretas. Uns poderes como Josu, o Home Ternera, ou Bombaman. Andoni, o Home de Goma 2. Que se duplica, prof. Perdón. Bueno, Audiencia Nacional creo que está petando na porta. John o voador, porque un día manipulou demais. Bueno, entón vai diso. Ese é o concepto do Escuadrón Suicida. Ben, esta segunda película comeza con Entendeu o concepto de Escuadrón Suicida para empezar. Moito mellor. Pero comeza con que este Escuadrón Suicida que xa viramos na primeira encárgalles unha nova misión, que é ir a unha illa que é como unha especie de nación caribeña. Un desembarco, basicamente. Sí, van a unha illa que é mítica o que en Estados Unidos ou nós coñecemos como República Bananera. Sí, ¿no? sí, é a illa da primeira parte dos mercenarios, basicamente. No, esta illa ou a de comando. Sí, esta illa no comando. mundo de DC ten todo o seu lore, digamos. Ah, sí. Sí, é Corto Maltés. Corto Maltese, que lle chaman. De feito, direi que na dobraxe española, que vina en español, chamanlle Corto Maltese. Non lle chaman maltés, de que me chamou a atención eso. Bueno, Corto porque Maltés, o dobrador non o sabía, é seguro. unha república bananera, creo, sin temor a equivocarme, que está na zona, na illa na que
Green Arrow queda parado e abandonado. Sí, vai dicir, creo, non equivocarme, se digo que está xunto a illa Nublar. Ollo, cuidado que a illa de Green Arrow, a illa deserta na que segundo pasa a serie estuvo todo o mundo. Estuvo todo Dios. Estuvo todo o mundo. Está aí Corto Maltese entre Isla Sorna e Isla Nublar. Bueno, sí, E la isla do Dr. Moró. No, está aí toda xunta. además é que che presentan como a illa a que os viláns van a facer unha asamblea sempre. Sabes? Onde quedamos? Va, en Corto Maltese. É como aquí ir ao avante. Cando morre un vilán nese universo, dixe, está no ceo dos viláns que é Corto Maltese. Corto Maltés, Bueno. ciudad de vacaciones dos vilanes. Total, en Corto Maltés En Corto Maltés houbo un golpe de estado. Estaba gobernado por unha familia real que era, digamos, Pro-yanqui. aliada de Estados Unidos, non? Como unha especie de estado títere, unha cousa así. Hai unha revolución, hai un golpe de estado e os dictadores que quedan aí pois xa son antiamericanos, non? E resulta que é importante porque a pesar de ser unha illa pequena ten un complexo no que se investiga con armas alienígenas que se recuperaron, que é o que lle chaman o Proxecto Estrela de Mar. Entón, claro, é unha cousa que se utilizara contra Estados Unidos podía ser moi tocha, así que mandan o Escuadrón Suicida. O Escuadrón Suicida, como son uns... Porque mandan ao Escuadrón Suicida porque non se pode saber que Estados Unidos Tamén. estaba metendo pasta aí, porque senón houberas chamado a Superman que solucionara o día. Pero espera. O sea, esta película é como super woke. Porque están dicindo que mandan o grupo dos malos a cargarse un goberno comunista. Comunista non teñen pinta de ser, sí, a mí dá máis un rollo Batista que, Sí, bueno. pero bueno, a ver, sí, unha Fidel Castro, sí. como se chama este? O de Tintín, o de Tapioca Polis. Tapioca e Alcázar. Alcázar, ese de... Pois un pouco ese rollo. Total, mandan o Escuadrón Suicida da primeira peli, pero sin Will Smith, porque debe ser Porque que estaba Will Smith acababa de dar unha hostia Claro, nos A Chris Rock. acababa de dar unha hostia e non. que me parece unha tontería, porque podían ter a un tipo que non fora Will Smith, pero De espaldas. ca máscara, porque leva máscara, pero A Will Smith dixeronlle se quería que aparecera el nesa peli vai todo rapado, non, se quería facer equipo coa súa muller con Jada Pinkett Smith. E deulle unha hostia ao director e xa non a James Gunn e xa non o chamaron máis. tuvieron que cambiar de superheroe por un que meter a hostias en vez de por un que disparara. Bueno, mandan a este primeiro Escuadrón Suicida e é un desastre. Mátanos a todos, a gas, Rick Flag, non é Rick, é Flag, o comandante Flag, que non me acordo agora do nome, Sí. e a Harley Quinn, que os teñen prisioneiros. E estás te olvidando dun personaxe que tamén sobrevive. O sea, espera. A marmota sin poderes. Pero isto é Pero ese non como sobrevive. Sí, sale ao final desafogándose, Hostia, botando auga pola boca. pero este é como un, o sea, é como un guilty pleasure, non, quero dicir, é como un premio para xente que era fan pero que non lle gustou a anterior película. Sí, Oye, pues, sí. imos chos matar a todos e Sí. faremos a peli que che mola. Sí, de feito regodíjase moito porque sale o Capitán Boomerang en plan. Sí. É un pouco a miña percepción. Sabes cando sempre falo que ti me dis que non teño razón, pero da miña percepción do episodio 7, cando se cargan os antigos os planetas da antiga república Sí, e que- digo dos clones, foi unha merda nada, non Pois sí, un pouco así. No, estaba pensando que isto é como se a min me fa unha película na que se cargan a todo o elenco do episodio 7 salvo os protas antigos. Algo así de... Oh, por favor, Disney fai esa película. Entón teñen que facer un segundo Escuadrón Suicida para completar a misión. E aquí é onde nos presentan pois a este novo escuadrón que está composto por Idris Elba, que fai de Bloodsport, que é Un tipo que dispara ben. é unha especie de super mercenario, non? Con super forza e super habilidade coas armas, non? Como eso, como moitísima puntería e cousas polo estilo. Certamente semellante ao personaxe de Will Smith na anterior. E tamén está o de Pacifier, o pacificador. Sí, que ten serie propia, aproveito para recomendala. Este é o que fai John Cena, que é este personaxe que vai como de vermello e con casco na cabeza, sí. É moi curioso porque estes dous son personaxes moi semellantes, que teñen as mesmas habilidades, de feito están toda a peli competindo. De feito, Peacemaker na serie cada casco daballe un poder diferente. Ah, sí? Era moi gracioso. Pero unha Tiña serie tamén tiña con un John saco Cena. de cascos diferentes. Pero De que? Pero a serie tamén é de John Cena. Sí, John o Cena sea, ten unha serie que Peacemaker recomenda fortísimamente porque te escojonas vivo. Pero con él. non sabía que de tiña Peacemaker, series tamén. Peacemaker que son eu despois de 2 cervexas, basicamente. E métese na vida del, de como pai era un reaccionario, bueno, todo ese rollo. Bueno,
É moi curioso ver estes dous xuntos, non? Porque están xuntos moito rato da peli e un vai como Bloodsport vai como mercenario 100% con roupa de comando, non? Como moi profesional, e outro vai 100% superheroe, cun pantalón branco, un casco rollo americano total, con este couso vermello co logo aquí e tal. De feito teñen un pique entre eles, un día soy capaz de acertar a un blanco a no sé cuántos kilómetros. Dice, yo también, dice, pero yo doy más en el centro. Y yo uso balas más pequeñas. Yo uso balas más pequeñas, tiene más. E logo esto ten sentido. Ten sentido cando ves máis pa diante. Que Idris Elba decía, son capaz de acertar un blanco a tantos metros, e que lle decía John Cena, pues E son un capaz de negro. acertar un negro non sei cantos metros ou algo así. O pacificador este además mólame moito porque esta peli fai unha cousa ben na que fracasaba por completo a anterior. Estes tíos son Esta é divertida. Son viláns, o sea, son malos estes tipos. Menos a das ratas. E ser malo non significa repetir que malos son todo o rato como fan na primeira cando en realidade todos tiñan bons motivos, porque hai a miña familia que intentando defendela pois queimei isto, non, eu é que mato xente porque é a única forma que teño de darlle un modo de vida a miña filla. Vivimos en Estados Unidos, teño que pagar o seguro médico, entonces mato personas. E aquí non, aquí hai por exemplo que Bloodsport é un pai lamentable que lle ven a filla a ver e el cabrease ca filla porque pillaron a roubando e cabrease porque a pillaron. Dice, pero que puta mierda, ladreros unha inútil, non? De cousas, estes son malos de verdade, son mala xente. Menos a tipa das ratas. A tipa da rata, sí. O tiburón, porque era un tiburón? O tiburón, bueno, que xa falaremos dela agora. O tiburón era porque come xente. Claro, sí, pero a ver. Pero eso está na súa natureza. Pasa ya calquera. É o tiburón. E o pacificador, por exemplo, é un tipo que se chama así, un pacificador que di que eu fago todo o posible porque haxa paz. Claro, a paz dos Estados Unidos. Dúas persoas matándose, el non dubida matalos os dous porque así acabouse a pelexa, non? Entón, Sí, además erígese como unha especie de capitán Estados Unidos. O que lle manden nos Estados Unidos vai a misa. Logo está un que lle chaman en inglés Polka Dot Man, que aquí tradúceno como o moteado. O tipo dos lunares. O tipo dos lunares, non? Que é un tipo que ten como lunares de cores no traxe e como que é capaz de lanzar lunares de cores que se comen a xente. Que se comen como a xente, como que o destruen todo, pero o tipo este pois é un tolo. É un tipo que ten como unha especie de virus interdimensional que lle fai vomita, se non vomita os cousas, se non o saca de dentro, estoupa, e o tipo ten como un trauma ca súa mai. E o tipo é en plan de, bueno, a verdade é que non me gusta matar xente, pero bueno, se imagino que son a miña nai, entón custame moito menos. O problema é que imaginaba a xente, vía a cara de súa nai na xente. Eso era como en la película de Super López, cando Jaime pensa na súa tía bailando na verbena para non correrse. Entón, e logo está o que falou o King Shark, non, que é un home tiburón, que eu vin esta peli en español, non me decatei, pero pillando información para o podcast vin que na versión original está doblado por Stallone. O non jodas. Por Sylvester Stallone, que é un personaxe divertidísimo, porque vos recordades unha serie que eran os Street Sharks? Sí, claro, pois tío. É tal cual, un dos Street Sharks. En os cómics está liado con Constantine. Con John Constantine. Son novios. Son novios. Bueno, Como que son mozos? Que sí, que se liaron. Que... En serio? Que sí. John Constantine tirouse un tiburón? Sí. Porque John Constantine se tira calquer cousa que se mova. Espera, Keanu Reeves tirouse a Sylvester Stallone? Home, non sei. Con forma de tiburón. Vestido con un pixama de tiburón. Pensade neso. Este que é un personaxe bastante cómico, por dar a nota un pouco de parvo, non? Porque é un tipo con... Colle un libro do revés. Efectivamente, cerebro Me gusta de leer. peixe, non? E por último, unha Bueno, rapaza cerebro que... de peixe ou George Bush. Eso, aquí referencia a Añeja tamén. Referencia moi añeja. George Bush, fillo. Por certo, por último, unha rapaza que manexa ratas, non? Que tamén... Que é o flautista da Melín, chica. Eu a mí recordo unha peli que se chama Willard. Oh, Willard, que boa, tío. Non a vi. Eu vin o remake. Porque de feito a tipa ten pinta de Willard, ten un pouco pinta de... Moi boa Willard, que o prota era o pai de Regreso ao Futuro. Ah, pois é verdade, sí señor. E Margot Robbie tamén estará por aí, que non pero Margot, sí, se que mencionei porque sí, pero parte do equipo sobrevive ao anterior equipo. Harley Quinn está cautiva nese momento. Porque ela realmente neste universo de DC xa saliu en varias, porque saliu un Escuadrón Suicida, pero saliu en algunha máis, non? Saliu un Escuadrón Suicida, nalgúna de Batman non saliu. No, saliu nunha escena de da Liga da Justicia, non? Da Liga da Justicia, non sei, hai unha escena na que Batman está pillando diferentes presos. Claro, Batman de Ben Affleck. Sí, e depois que creo que é na de
na de Escuadrón Suicida anterior. Eu creo E que sale en Aves de Presa, é verdade, sí, Sí. vengamos de presa. sale nesta e xa está. E xa está, sí, sí, porque E fan referencia a ela en... Pero entón estas pelis están dentro da mesma continuidade, digamos. Sí, e de feito fan na de na da Liga da Xustiza fan na versión de no Snyder Cut. no Snyder Cut fan referencia a ela, pero sin que salga Sí. na escena final. Na escena final. No... Cando é todo posapocalíptico. Sí. Bueno, este é un pouco estes métense en Corto Maltés teñen que facer unha misión secreta, pero claro, como son uns inútiles e ademais dalles todo igual, pois montan un Cristo que te cagas e aquelo é guerra total. Non quero contar moito máis da peli. Faltache un detalle. Estes entran porque Que non quero contar porque é moi xa bo. dixeche co outro do... Dixen que estaban cautivos non... No, os que fallaron. Deixa facer o spoiler, tío. Non ves que Vale, non os que vai estar tranquilo ata que non Os o que faga. fallaron adrede porque a señora que programa as misións do Escuadrón Suicida, unha filla de puta, mandounas por unha playa na que sabía que estaba cheo de militares para que os outros entraran por outra esquina da isla sin problema ningún. Vale, pensei que vas contar No, son os 5 primeiros onde estaban cautivos. No, son os 5 primeiros minutos de todo película, así. joder. Estou aprendendo a non spoilear con vos, joder. No, 0 días sin spoiler. Só quería comentar que o proxecto Estrela de Mar veremos no ao longo da peli que ten que ver cun vilán moi mítico Dos cómics iniciais de DC. que é Starro, non? Que é Claro. este alienígena con forma de Estrela Estrela de de Mar, Mar. que posúe a xente, non? Con estreliñas. con os minions del, non? Unha peli unha peli que é o que debeu ser anterior, eu diría. Traduces así. Sí, estálle pedindo perdón á xente esta Entende película. moito mellor o que ten que ser o Escuadrón Suicida, ten un humor moitísimo mellor, bueno, é que a outra non fai É que esta é divertida, e a outra Esta é non. moi divertida, ten mellor acción, ten mellor... E a serie de Peacemaker recomenda fortísimamente É tamén. que non sei se vos dades conta que, bueno, primeiro que mentras Marvel, que xa sabes que eu non son fan, pero recoñezo que Marvel conseguiu pulsar moi ben a tecla do fandom e fixo películas con moitísimos alivios cómicos e moi distendidas, no sentido de eran películas que podían ter máis ou menos carga dramática, pero que en todo caso sempre eran como moi alegres, moi luminosas, moi coloridas, e DC apostou polo contrario, pero apostou polo contrario e inicialmente saliulle mal, porque eu acórdome que fará uns 10 anos todas as películas que se facían de DC, todas sin excepción levaban unha mala crítica. Mentras Marvel estaba no seu momento máis álxido e eu creo que DC creo que depende. por eso chamaron a James Gunn porque, Eu creo que depende. Pero díxeme que remate a idea. Entonces eu creo que eles viron que a línea un pouco depresiva que estaban levando non conseguían o tal e por eso chaman a James Gunn e empiezan a marvelizar DC. Eu creo que este é un exemplo de DC marvelizado. Eu vou levar a contraria, porque DC ten moi boas películas animadas. No, pero falo de imaxe real. Sí, pero é que se tú colles os guionistas do mundo animado, faz o mismo con personas. Non pode ser que me estés facendo unhas películas redondas, adaptacións de cómics que a xente lles resultan brutais porque o material está aí e despois cando faz con actores de verdad, que problema ten? Que non tes un único guionista. Tú colles as pelis de DC e ves 6 guionistas. De 6 guionistas, o único que che pode salir é un truño, porque hai xente pegándose por poñer o seu cachiño. Sí, pero non é tan fácil trasladar o mundo da animación ao mundo da imaxe real. Poño exemplo máis clásico. Poño outro exemplo. As adaptacións de Asterix, por exemplo, as dos cómics, as que son directamente películas dibuxos animados, suelen ser todas bastante memorables. En cambio, as que son de imaxe real... Vais a notar que está moi preparada, pero DC tamén tuvo unha serie de series moi ben adaptadas que foron o DC Verso, chamémoslle, non? Flash, Arrow, no, pero ti dices imaxe real, pensei que te referías ás series clásicas tipo series Batman e tal dos anos 90 que son espectaculares. Eu vou dicir sobre o que dixo Foucault antes que estou de acordo, pero non creo que sexa esta película na que iso ocorre. Estou de acordo con que eles ven que non lles está indo ben con pelis tan deprimentes como Man of Steel ou Batman contra Superman, pero eu creo que empezan a meter humor antes, por exemplo, na Liga da Xustiza. Na Liga da Xustiza, cando teñen que buscar un sustituto e non buscan un tipo serio, buscan a Joss Whedon. Cando fan Aquaman non fan unha peli seria, fan unha peli de aventuras. Claro, pero porque empezaron a cambiar cara a este modelo. Claro, pero esta é de 2021 xa, esta peli que pero eso non coñecer tamén os fans de DC.
Sí, é Porque o fan de DC vai por o lado oscuro e polas tramas. Si pode ser enrevesadas como esta, sí. Pero ao final ten o seu punto de claro oscuro. Non vai a ser unha peli luminosa. A ver, está claro que si o que che mola dos superheróis é un rollo en plan Batman contra Superman ou Snyder Cut, esta non é unha peli que che vai a gustar, pero que eu creo que a antiga de Escuadrón Suicida tampouco. Quero dicir, entón, eu penso que isto entende o que é Escuadrón Suicida, que son un montón de animales facendo o cafre, eso é, a verdade que dá para moito. A min fastidiame moito da anterior o que xa comentei, que sabías que eran malos porque eles mesmos están todo o rato dicindo, bueno, es que al final somos los malos, non sei que ti, bueno, que malos somos. Pero logo estaban todo o rato chorando, ai, porque a miña familia, ai, porque a miña filla, ai, porque o meu mozo. Pero que nesa xeración de DC Verso houve como moita intento de crear hype que non foi, por exemplo, o Joker de Jared Leto, que estaba internet inundado de, buah, que bueno va a ser Jared Leto, como está preparando tal, non sei que, fixo un Joker hiper cargante de 5 minutos e sabes que, joder, este home como Heath Ledger, tío, que eu tampouco son un superfan das pelis de Nolan, xa sabedes, pero Heath Ledger fixo un Joker moito máis simple de, hola, son un tío, sabes, moito máis simple, non, un personaxe super traballado, pero que sin ter ese rollo hiper histriónico que tiña Jared Leto, daba moito máis mal rollo e era moito máis memorable. Eu direi que non... É que Jared Leto é un parguela. Eu direi que non me dá tempo a fartarme de Jared Leto porque sae como 5 minutos. 5 minutos e eso é sendo xeneroso. Non lle deron tempo a ser Joker. O que se comentou no seu día desto de Escuadrón Suicida e que ten toda a razón é que comercializaron aquela peli como se fora unha historia dun romance entre Harley Quinn e o Joker. Non iba deso a peli, que eso é outro, que por certo hai un cómic moi bo deso, que sería o de Mad Love que bueno, que non é un cómic originalmente que adapta ese arco da serie animada de Batman, non de pero bueno, ese é outro tema. Isto sería Escuadrón Suicida, non sei se queres comentar algo máis. Sí, eu teño que dicir que o mellor crimen de Jared Leto como Joker foi cando filtrou a programación completa do Son do Camiño. Do Son do Camiño, sí señor. Aí estivo malévolo o Joker. Sí. Ten fama, Jared Leto é unha persona complicada de traballar. Jared Leto inventou as colas para que che poñan a pulsera do Son do Camiño. Home, mira si complicado que un tío tan jodido tamén como Christian Bale acabou por darlle unha machada na cabeza a ver se calaba dunha puta vez, sabes? Bueno, Jared Leto, que cuidado, que tuvo o seu face to face con Abel Caballero, recordemos, cando 30 Seconds to Mars foron a tocar a Vigo e os presentou el, non? Hostia, ese non. Aí, cuidado co dúo, iso da miña memoria. Cuidado co dúo ese. Bueno, e damoslle, non? Damoslle caña, entón venga, vamos a hacer un pouco de vamos a estirar porque vamos a falar agora dos Xogos Olímpicos, non desas películas que teñen que ver con este pedazo de evento que ocorre cada 4 anos. Eu non sei se sodes moito vos das Olimpiadas. Eu tengo que dicir que teño sempre hype, pero logo cando chegan non sei moi ben que ver. Eu tuve un videoxogo da Sega Mega Drive no que ibas recollendo os aros das Olimpiadas porque uns trolls os roubaran. A ver, eu sei onde era cada Olimpiada gracias a En Paz Descanse o maestro Francisco Ibáñez e os seus álbuns de Mortadelo, empezando nas clásicas Olimpiadas de Gatolandia de 1976. É verdade. Eu sempre me descubro cando chegan as Olimpiadas nalgún momento vendo algún deporte raro que non vería nin de coña. Eu teño recordo de ver a final de tiro ao prato nunhas Olimpiadas. Buah, eso mola Dios. Eso, se non a ver quen dura máis drogado. Pero bueno, vamos a empezar con esas películas. Que nos trae aquí a corto director? Pois mira, traigo vos unha das últimas películas que vin antes da pandemia, que foi unha peli dirixida por Clint Eastwood, que se chama Richard Jewell ou Hewell, non sei como se pronuncia isto. Sí, supoño que Richard era un vixiante de seguridade que nos xogos de Atlanta de 1996 topa unha mochila con explosivos e consigue evacuar a zona, tal, que se desactiven os explosivos, e é un heroe. Pero, como non atopan a ningún grupo terrorista nin a ninguén que diga hola, fomos nós, os investigadores dicen tuvo que ser este tipo porque foi o que o descubriu, que estaba máis cerca, que gratuito de gloria. Este un pouco, joder, estamos hoxe de referencias, pero este un pouco como de Asunta, ¿no?
Sí, a asunta da bomba. No, pero neste caso resolvese de outra maneira. Total, lévano bueno, no, sí, neste caso resolvese de outra maneira. Resulta que este Richard Jewell tiña un amigo abogado, bueno, un tipo que conoceu unha vez limpiando unha oficina, e lle deu a tarxeta, e chamo, en plan, Hola, soy Lionel Hutz. en plan, hola, non sei se te acordas de min, un día limpiei a oficina, son tal, ahora son vixante de seguridade, leváronme preso por isto, axúdame. Por levar o carallo teso, non? Sí. Por decir viva San Roque. Total, levárono preso e querenlle colgar o morto. E entón ve que hai xogadas do sistema para que el sexa o detido. Entón o abogado empeza a decirlle non firmes isto, non des declaracións, etcétera, etcétera. Entón transformase nunha peli de... Pero esta das pelis de Clint Eastwood na que Clint Eastwood só dirixe ou tamén aparece? Como se tamén aparece? Porque moitas pelis que tamén é actor. Non é Só actor, isto dirixe marca o cotarro. Está porque moi... estou pensando que o abogado era o papel mítico de Clint Eastwood. No. Además é un... Non é un abogado el sacou o revólver e dio que tiña que colgado e matou o xuiz. Non é un abogado con collóns que se pon diante do xuiz e lle di... No, este é un abogado serio. Alégrame o día. Se levas o meu cliente preso, eu preso ta ti. No, recomendo moito, trama de... Pues, comeza con isto das Olimpiadas e tal, despois é trama de abogados, non aburre, vese enseguida. É un xénero que lle mola moito aos yankees, tío. O cine de porque algo que en España, por exemplo, non existe como tal o cine de abogados. Bueno, pero que en España hai moitos xéneros que non existen directamente, non como as masacres en colexio. Non me cinguiría iso, de feito, quero decir, non sei. Pero creo que estamos a tempo de rodar a primeira película española de abogados. Pero que é como un nicho moi específico, moi estadounidense, que é ese rollo de películas de abogados. Defender a libertad de mi cliente. É un tipo de thriller, porque joder, aquí sí que hai thriller, no que hai escenas en xuizos, pero os yankees son capaces de facer unha película na que o 99% da película son protesto con la venia. O máis parecido a unha película de abogados que temos no cinema barra series son Asunta, da que xa falamos, é peli de abogados. Pero non, é un thriller con unha parte con importante parte de abogados. Judicial, pero non é judicial. É Fariña. Fariña ten a súa parte final de abogados. Sí, pero Foucault está pensando en pelis máis en plan algunos hombres buenos. Sí, ou 12 hombres sin piedad. El tiempo de matar ou claro, cousas así. Películas de xuizos. De estar dentro do El Inocente, este rollo. Sí, como se chama esta de Jeff Bridges con Glenn Close? La sombra da sospecha ou algo así. Bueno, unha mítica tamén ochentera. En nombre del Padre. E del Hijo, del Espíritu Santo. Sí. O sea, no, en nombre. Esa ten moitísimas ganas de ver. É boísima, en el nombre del Padre, boísima. Bueno, nada, é recomendar isto que quedou un pouco invisibilizada porque despois veu a pandemia e toda a pesca. Sí, é moi raro que eu, claro, esta peli, ata que me falaches ti dela, unha peli de Clint Eastwood que eu nin me enterara que se estrenou, pareceme... Sí, eu non lembraba que a dirixira Clint Eastwood, de verdad. De feito por como dixo Wikipedia, 2019, xusto antes de... Joder, rarísimo que non me enterara eu. A ver se vou meter eu a la gamba, pero eu diría que... Esta foi a peli que fuches ver o día seguinte da última vez que pechamos a ruta. Pode ser. Sí, dirección de Clint Eastwood. Ano 2019, 131 minutos. Joder, non a coñecía. Entón que recoméndala? Hostia, e sale o de Mad Men. Sí, a verdade, os equipos, o sea, a xente que sai non é ni moi coñecida ni pouco coñecida, son caras que che van sonando. Correcto. Así que, nada, Richard Jewell sobre Atlanta do 1996, alguén puxo unha bomba e querenlle botar a culpa ao vixiante de seguridade que tú ves que non é mal tipo, pero a inteligencia non lle dá para todo. E dino xuizo, algo que declarar era mi primerito día. Estou pensando, recollendo un pouco o que dicías, Foucault, tamén penso que o mellor a cultura e a forma na que funcionan os xuizos en Europa non se presta tanto a... Non é que eles son moi litigantes, o mundo estadounidense. Sí, e ademais ali a impresión que me dá é que depende moito da... Quero dicir, aquí é moito de as leis din tal, sí. Hai que aplícase tal e punto. Porque o sistema legal a mí que é máis simple. Tamén ali como a legislación cambia moito entre estados nos que o aborto é legal, outros que non dá pena de morte legal, é dicir, cambian cousas moi fundamentais, non é rollo, pois aquí é legal a zona azul e naquele estado non, sino cousas
moi Sí, moi básico. Moi Pero importantes. o que quero dicir que, claro, eles teñen unha xurisprudencia moi forte no sentido de que aquí a lei di isto, di isto e punto. E ali As enmendas, sí, o mellor que a lei di cambia. unha cousa, pero o mellor hai un caso nun xuiz que fallou a favor do tipo, entón o xuiz está obligado a terse en conta. apela ao xuicio de Entón, 1993 É que de non sei ten en quen. conta Claro. a Constitución que teñen eles, que é enmenda tras enmenda, non é un rollo aquí como, sabes, que unha cousa Para moito eso de máis emenda tras pechada, emenda parece Asamblea do Bloque. que non é unha cousa moito máis pechada, que haxa que tan necesitas, sabes, que sexa moi difícil de cambiar como a español. Eu creo que eles a Constitución americana casi que hai quórum, bueno, hai un 20% de senadores, votos a favor, venga, unha emenda nova. Son un pouco así. É unha cultura distinta, eu creo que eso tamén marca un tipo de cine distinto. Bueno, Paco, tú que biche? Eso é. Bueno, eu voume poñer aquí un pouco nazi, porque claro, non se podía falar das Olimpiadas sen falar daquelas Olimpiadas que se fixeron en Berlín, en a Alemania nazi, no apoxeo do poder nazi, de feito, un ano antes de que empezara a Segunda Guerra Mundial. Probablemente Había un campeonato de pegarlle a judíos. probablemente o último gran evento deportivo que houbo ata despois da guerra, que foron esas Olimpiadas, e o momento no que tamén un pouco as teses nacionalsocialistas da superioridade racial. Perdona, pero non é un ano antes de que empece, non é, non é no 36. No, no 38, creo, bueno, a película é 38, pode ser que as Olimpiadas foran no 36. Vale. Que España non participara porque estaba en guerra. Exactamente. Bueno, esta película que vou falar é Olimpia, de Leni Riefenstahl. É Podía haber participado España de arriba e España de abaixo. É un documental, unha película documental daquelas Olimpiadas de Berlín, feita por esta muller, por Leni Riefenstahl, que aparte de unha pioneira do cine, bueno, probablemente unha das grandes cineastas da historia da humanidade, e pásalle como lle pasa moito cine da súa época, que a súa figura queda un pouco opacada pola descripción ideolóxica do seu cine, porque un cine Da la casualidad é un que era cine nazi. no, pero é un cine moi militante, pero o sea, quero dicir, abstraendo, poñendo un pouco en perspectiva, o seu cine era cine na Alemania nacionalsocialista, igual que o de Steinsen era un cine da Unión Soviética, E o de Pajares e Esteso o do franquismo. Unha persoa que non sexa comunista, sin embargo, pode apreciar e valorar positivamente a calidade expresiva, formal, temática do cine soviético. Eu creo que neste caso é algo parecido. É dicir, o caso de Leni Riefenstahl é unha muller que fai obras, eu creo que fundamentais, sobre todo a narrativa cinematográfica nos seus primeiros 30 anos de vida, como esta propia Olimpia, ou como pode ser o Triunfo da Vontade, o documental sobre o ascenso do Partido Nacional Socialista, que é cine que, ademais de ter un componente de histórico documental moi importante, porque realmente velo a día de hoxe é estremecedor pola normalidade co que ves que se asume, por exemplo, a simboloxía nazi en Alemania, como a simboloxía nacional, etc., ou todas as delegacións. É verdade que estamos como moi protegidos, por chamarlo de alguna forma, a día de hoxe, da simboloxía nazi, ás veces en sitios onde eu creo que non deberíamos estar, como por exemplo en documentais históricos ou incluso na recreación medios, histórica. Sí, Mira, claro, de feito, cando remasterizaron o Comandos, sí, o quitaron Comandos todos os símbolos nazis. Exactamente. Eu non acabo de estar de acordo con iso. Eu No, entendo tampouco. que os videoxogos van ser xogados por menores de idade e todo iso, pero non é un pouco Eu creo que era para vendelo en Alemania. É absurdo que na Alemania nazi non haxa esvásticas. Pero bueno, quero dicir, por non irse moito do tema, esta película, a Leni Riefenstahl, cando acabou a guerra, por sorte perderon os nazis e houve unha desnazificación, etc., ela sempre quedou un pouco marcada de por vida co tema de ter sido a cineasta do réxime, e eso creo que, por unha parte, é natural que fose así, pero en certo modo é injusto para a súa obra, porque ela era unha persoa talentosa, era unha cineasta talentosa, e de feito, isto falaba con o meu colega Rafa, que é moi fan do cine nazi. Non do cine nazi, no, pero das cualidades técnicas e artísticas formais destas películas dela, na que el me contaba, e creo que ten razón, que a gramática moderna da narración deportiva nace con Olimpia, é dicir, hoxe retransmisións deportivas a epicidade das narracións, a retransmisión dun partido de fútbol, todo o que asociamos hoxe en día ao deporte na retransmisión audiovisual
é unha gramática, unha narrativa que desenvolve esta muller para contar os Xogos Olímpicos. É dicir, Dios, que profundo te metiche ahora, cando lle quitamos por outra parte, pesadísima lousa nazi e quedamos na parte formal, resulta que é unha muller pioneira que inventa un xénero, como a quen di, e que, sin embargo, pois queda oscurecida porque, evidentemente, ela traballou moi a gusto, ademais, probablemente o goberno máis maligno que sabes que conheceu sabes que isto sona como Franco fusilaba, pero tamén inauguraba pantanos. Non é o mismo, Paco, quero dicir, por eso falo do cine soviético. Diríamos que Leni Riefenstahl é o José Luis Sáenz de Heredia alemán, o que fixo Franco ese hombre, é razas. No, creo que ao contrario que él, esta muller, sí que tiña auténticas dotes cinematográficas. A ver, que pasa? Que da época facíase moito cine de propaganda. Tamén está o cine soviético e por eso non te convirtes nun loco do sistema. Claro, pero precisamente o cine soviético tamén ten un valor, bueno, non todo o cine soviético, evidentemente, pero sí que ten un valor estético, narrativo, pioneiro en moitos aspectos, que hoxe, máis alá da ideoloxía que o impregna, tes que valorar. Bueno, ela morreu moi maior, Leni Riefenstahl, eu acordo de ser... Non nos veixo facendo isto con Marisol. Dela morrer, ela había ter casi 100 anos, ou se non os cumplira xa. Concedeu entrevista na súa vellez, bueno, pasaba moi de puntillas por aquela época, pero, por exemplo, eu creo que ela nin siquiera era unha... de traballar por nazis tal, nin siquiera creo que ela fose unha persoa racista, é dicir, nin a súa narración das Olimpiadas compra o rollo denigrante que aos atletas negros, por exemplo, que era a doutrina oficial do réxime nazi, ao revés, e pois ela traballou moitísimos anos como fotógrafa con rollo nacional, non con National Geographic, pero nese plan con tribus africanas, nos anos 60, 70, xa moitos anos despois desta época. Ten unha serie de traballos, grabou unha tribu en la cancha, non sei se en Namibia ou por aí, no que realmente ela, joder, ten unha visión dese tipo de, que tamén é certo con moita visión de home blanco occidental e o bo salvaxe, pero ten unha visión que non é, sabes, non o representa como son infraseres humanos que viven nas caras. Ten unha filmografía un pouco extraña, entonces. Sí, ten unha filmografía un pouco extraña, pero, oye, unha persoa que traballou tan pouco tempo, porque tens que dar conta que despois da guerra non lle salían contratos en Hollywood, non a chamaban desnazificada, pero, joder, fixo Olimpia e o Triunfo da Vontade, que de por sí son películas que trascenden moitísimo, xa non solamente a ideoloxía que profesan, que por sorte está bastante superada, bueno, ou parecía que estaba bastante superada, pero que teñen un valor estético, artístico, creativo, que creo que é innegable. Eu creo que son películas culturalmente e artísticamente significativas, entonces que deben ser contextualizadas no seu período, pero que deben ser valoradas. A min esta do Olimpia non a vin inteira, porque son dúas partes, vin a primeira, son dúas partes de 2 horas máis ou menos. A primeira é o triunfo das nacións, iba a decir, o que das nacións, tipo a reunión das nacións, bueno, Achegadas. Outras nacións, sí, presenta a todos os países que están participando nas Olimpiadas. Cantos existen agora? Pois mira, algúns xa non quedan. 200 e pico, creo, non? Países. A película é espectacular, empeza como 15 minutos de imaxes en ruínas da antiga Grecia, da antiga Olimpia, que non se facían as Olimpiadas, unha cidade sagrada dos antigos gregos. Despois pasa a escenas de homes e mulleres practicando deporte de disciplinas olímpicas, pero máis deténdose moito no movimento dos corpos, nos corpos que supónse que é históricamente os corpos espidos. Eles fan el lanzamento de bola, xavelina, carreira, todo de peso, espidos. Bueno, pero unha bola. A ver, de competición de ver quen mexa máis lejos. Sí, é unha bola, pero se chama, o fútbol non lle chama bola resi, non de... Despois hai... Sí, porque podías confundir con baloncesto. Pasa unha escena na que a antorcha olímpica vai sendo pasada de corredor en corredor, pasa a través da... Supónse que fan aí como unha alegoría, pasa desde as ruínas de Grecia ao estadio moderno en Berlín. E aí hai un momento como un vuelo rasante sobre o mapa europeo que, aparte física, o sea, estéticamente, pasou un efecto especial nos anos 30, é espectacular porque non canta nada a bello.
e van aparecendo, entón vas sobre o mapa, ves Grecia é onde é a bandeira grega tal, Yugoslavia é onde é a bandeira yugoslava, e de pronto sale Deutschland, Alemania é onde é a bandeira nazi, e é como that escalate quickly, sabes? A miña pregunta é, isto entendo que é documental 100%, non é un documental completamente, de feito é moi interesante porque ves a ceremonia de presentación, ves. Pois digo que vale moito como documento histórico, o público facendo o saúdo nazi. É moi interesante porque cando aparecen os abandeirados, as delegacións, xa se ven moito as simpatías de cada país, porque claro, os atletas alemáns todos co saúdo nazi, os italianos tamén, e sin embargo os británicos non, os estadounidenses tampouco. Xa ves que había aí un pouco de resquemor nas propias delegacións participantes, e nada, solamente quero destacar para desnazificar por completo esta película, que despois de 15 minutos que eu pensei que era muda, porque só se escoitaba música, ves que non, que hai voz e xa en as presentacións, e a primeira voz que sona na película é Adolf Hitler na presentación da Olimpiada, no evento de apertura, que como, bueno, que pouco nazi che quedou este minuto 15 da película, amiga Leni. Pero de verdade, a película é preciosa, quero dicir, estéticamente é preciosa e eu creo que é significativa. Despois, ideolóxicamente, tela que poñer, pero, a ver, eu tamén vexo Rambo con distancia ideolóxica, sabes? No, sí, claro, sobre todo Rambo 3. Sobre todo Rambo 3. Sí, é un bo debate sempre, non? É posible que che guste unha película coa que non estás de acordo, non? A dos pederastas. Eu sempre manteño que sí, porque sí. a min pásame moi fortemente con El francotirador de Clint Eastwood, Sí. Hostia. que é unha peli moi facha, non tanto como esta, pero chégalle, pero encántame a peli, parece un peliculón. Ti sabes que tes aí o póster do Gran Lebowski? A mí non me gusta. Que o personaxe de John Goodman nesta película está basado en John Milius, o director de Conan. En serio? Sí. Non Os irmáns Coen sempre din que John Milius, porque John Milius, que fixo esa maravillosa película de Conan, é un auténtico, pero autodenominado fascista. E Conan é unha película que exuda fascismo polos 4 costados. Non me digas. É un peliculón, quero dicir, é un auténtico peliculón. Pero fascismo del bueno, como Fascismo del bueno. É máis fácil de ver, igual, tamén por ser máis nova, falábamolo hai un par de episodios con 300, non? Que unha peli que apela moito a sentimentos que relacionamos moito ca dereita, non? O nacionalismo, ese... Sí, o Occidente contra Oriente. O Occidente contra Oriente, efectivamente, non? Viches algún dos documentais dos que mencionaches antes? No, o Triunfo da Vontade non o vin, pero teño aí pendiente. Probablemente me guste menos porque, quero dicir, eu esta de Olimpia podo salvala moito porque, joder, ao final é unha película que tamén exhibe un gran amor pola propia idea do deporte, dos Xogos Olímpicos, incluso de Irmandade das Nacións, porque o que che presentan neste tramo do documental realmente non é Deutschland über alles e os demais son infraseres, sino que é como a través do deporte as diferenzas políticas e culturais e lingüísticas nos países poden superarse. Entón, neste caso concreto nin siquiera é o máis nazi que ten. O máis nazi que ten en principio é o Triunfo da Vontade, con esa non me atrevín aínda, pero digoche unha cousa, probablemente a vexa, porque joder, eu creo que vale a pena sabendo o que é, contextualizando, sin embargo, saber apreciar o bo que cultural e que narrativamente hai nesa historia. Eu que son moi... É como eu cando vin todas as películas do Torrente. Claro, tamén as vin. Eu creo que hai que saber, non que hai que saber separar, é que eu busco sempre algo que redima todo. Entón, pode haber valores que me aporten pode ser o concepto este de separar el autor del produto, pero que a ideoloxía. Nin siquiera, porque ti hai autores cos que podes non estar de acordo, pero incluso, evidentemente non con nazis, pero que incluso non estando de acordo co que din, entendes que a súa obra é honesta. A mí pasa moito con Tolkien, por exemplo. Tolkien era un autor, non vou dicir reaccionario, pero sí conservador e moi conservador, ademais. Pero, sin embargo, o Señor dos Anéis, por exemplo, está tan impregnado dentro do seu conservadorismo dunha ideoloxía humanista que cree na bondade innata do ser humano, que cree, ademais, que sitúa os humildes por encima dos poderosos, porque ao final son os que fan a historia, os que salvan o día, os que se sacrifican realmente. Quero dicir, ten unha serie de valores que eu creo que dentro, eu non sou unha persoa conservadora, pero que sin embargo podo compartir con Tolkien dentro do seu propio marco conservador. Eu sempre digo que dá gusto cando unha persoa se expresa ben, porque ao final o cine é un acto de expresión, non? Cando unha persoa se expresa ben, aínda que non estés de acordo con ela, cando ves a claridade das súas ideas e as
entendes as razóns que o levan a pensar así, aínda que ti non estés Aí de está acordo, o eu rollo. penso que dá placer velo. Que o que me pasa co francotirador unha vez máis é que seguramente sexa o que pasa vendo esta Si, Paco, si Soto Ibars fixeron a película, tu veríala. No, porque Soto Ibars, como faga películas igual de mal que escribe, entonces non hai nada que salvar de aí. Pero, por exemplo, unha persoa que non estou de acordo nada ideolóxicamente, pero disfruto moito da súa obra, é Pérez Reverte. A mí me encanta máis novelas a la triste. Sin comprarlle para nada o ese marco Discurso de Viva España, ese marco claro. que ten de la triste de pobre España herida e llena de enemigos, pero son boas novelas de aventuras de capa e espada. Entonces, vamos, non teño ningún problema. E aparte que a mí Pérez Reverte, dentro de que son bastante facha, parece moi puto amo, as cousas como son. Bueno, pois vamos a seguinte. Eu vou falar, eu non sei se estedes de acordo comigo, pero eu penso que vou falar da película olímpica por excelencia. Estamos falando de Carros de Fuego. Pero esa non é unha de ovnis e aliens. No, esa é a de Ben-Hur, que vai co carro. Co carro. Se lle prende lume. Eu sempre as confundín, porque chamándolle así, pensei que era de Ben-Hur, de pequeno. Sí, tengo que dicir unha cousa. Ben-Hur, como lle chamo Ben-Hur. Tiña moitas ganas de ver esta peli, e vista a peli, sigo sen saber por que se chama Carros de Fuego. Como se chama en inglés? Claro, como se chama en inglés? Pois non, Chariots of Fire, igual. En serio? En Bueno, serio. si, a canción é eso, Charles of Fame. Sí, Chariots of Fire. Será unha frase feita? Estuve investigando, vou contar a que vai a peli e despois digo as explicacións que atopei por internet do nome, pero na Fixeron peli un nome random para que a xente se flipara. eu penso que un pouco sí. Eu penso que o nome debeu quedar fora en montaxe. A explicación do nome. Que alguna vez se mencionase Sí. e tal. Como Es como, jaja, lo ha dicho. Como nas pelis de James Bond, que cando din, como se chama panorama para matar? Por como lo di, que panorama, sí, para matar. Sí. Xa faremos mañana, porque el mañana nunca Nunca muere. Bueno, pois O xa un bo día para morrer. é unha película Casino Royale. Carros de Fuego é unha Porque era o nome do casino. Perdón. Carros de Fuego é unha película inglesa do ano 1981 e de feito gañou o Oscar a mellor película ese ano. A mellor película inglesa. E a Ken Yokitou douvos opción. De que ano estamos falando? A Ben-Hur seguro que non. No, De que ano estamos Así, falando? 1981. A Excalibur. Bueno, eu ainda non nacera. No, unha peli que nos gusta bastante os tres. Excalibur. Non, O Imperio contraataca. non, di ti algunha. Do 1981? Sí. Non me sale ahora mismo, é un ano que... Quitoulle. Estaba nominada ese ano e O perdeu. Templo Maldito. Non é Non. ese ano. Ben Runner. Non, pero aí a tiñas. Riders of the Lost Ark en busca del arca perdida. Buah. Oh. O cal nos demostra que os Oscars Non valen para non nada. demostran a calidade das películas. Desde logo, o que desde logo demostran é que moitas veces é moi difícil entender o impacto que vai ter unha película na historia do cine. A día de hoxe todo o mundo se acorda de En busca del arca perdida, non tanta xente se acorda de Carros de De Fuego. Carros de Fogo creo que a xente acórdase da banda sonora. Sí, como concepto. porque tamén quería chegar aí a... Bueno, vou contar a que vai a peli, porque estamos falando dela e ainda non dixen de que vai. Conta a peli da preparación do equipo británico de atletismo que se presentou aos Xogos Olímpicos de 1924, que tamén hai 100 anos, que tamén foron en París. Hola, Que tamén Ulala. foron que casualidade. en París, Que efectivamente. casualidade. En especial céntrase nunha relación de admiración, rivalidade entre dous atletas que, digamos, representan Son un pouco homosexual isto que me estás contando. No, sona un pouco a Top Guns en avións. a Top Gun en avións. Sí, algo que tamén suena moi Tamén homosexual. Estes dous atletas eu diría que representan a diferentes mundos dentro do Reino Unido. Temos por un lado Un atleta sin dentes que bebe alcohol e ten 700 fillos. E outro que bebe té. pois sí, algo así, porque temos o que bebe Che primeiro, que é un estudante de familia de cartos, de estudante de Cambridge, non? Que se foi a Eton ou a... Como se chama? Un destes que Ou Oxford. que andaba en canoas, ¿no? Sí, un destes en concreto na Universidade de Cambridge. Que pronuncia as vocais moi longas. O novio de Lisa Simpson. Ese. Que é fan de Jim Carrey. E o tío é un tipo de familia acomodada, pero non de boa familia, no sentido de que non é lord nin Burgués nada. contra nobre.
e non só burgués, ademais é fillo de inmigrantes xudíos. O sea, que o tipo é xudío. O sea, o tipo é, sí, é unha persoa é inglés e goza deste tipo de privilexios. De boa posición, pero sempre será un recén chegado. Claro, pero él sinte a necesidade de traballar por Inglaterra e demostrar que é un auténtico inglés. E despois, por outro lado, comendo fish and chips as horas e tirándose dun balcón en Magaluf. Por outro lado temos a outro atleta que é un atleta, este é un rapaz novo que é estudante de Cambridge, que aínda está entrando, digamos, na profesionalidade, se pode falar de profesionalidade naqueles anos, frente a un atleta máis veterán, que neste caso é escocés, é dun mundo completamente distinto, el, lonxe de ser xudío, ten experiencia correndo escapando dos ingleses. O tipo é como un pastor evangélico, unha especie de... Bueno, pensei que me vas a decir pastor normal. No que... En plan, é un tipo que ven de cuidar ovellas nas Highlands. É das Highlands, pero é pastor eso evangélico, non? É un tipo moi fundamentalista religioso, o cal lle levará a ter certos conflictos. Debatindo de Dios co judío. No, dicindo, mataste a Cristo, fora de aí. A min a peli gustoume, o que pasa que dixenvos que era de 1981, pero tanto a factura, é dicir, a imaxe como o ritmo evocan épocas moi anteriores. Eu sorprendíme preparando o podcast cando vin que era 1981. Eu botáballe 10 anos menos. 10 anos máis a peli. O sea, do 70 parece dos 70. É unha época un pouco de transición, porque, a min pásame eso moito con películas tamén desa época, hainas que teñen unha factura tan moderna que casi pensas que son case dos 90, e hainas con unha factura tan antiga que che parece, hai como películas do ano 82 poden ser do 70 ou do 90, porque poden encaixar en os 70 nos 80. Exactamente, precisamente é o que quería volver a comparar con o outro día falamos de esqueletos ochenteros e era do 70 e pico. Era do 60 e pico. Sí. Pero quería comparala con En busca del arca perdida. En busca del arca perdida, todo o contrario. Se me dis que é do 91, eu creo mo. Pero mira, para min eso pásame moitísimo, se falamos eso de a arca perdida que de Harrison Ford. A Guerra das Galaxias original do 77 só ten 4 anos máis que Blade Runner. Blade Runner parece unha peli moito máis moderna, pero de 20 anos despois que a Guerra das Galaxias. A original, cando se lanzou originalmente, que ten unha factura hoxe moi envellecida. Mientras que Blade Runner é unha peli que se me dis que se filmou onte, creo cho, porque é moi moderna. E eso pasa moito con pelis desa época. Blade Runner debe ser 82 por aí. Entón, gustoume, sí, pero non é doada de ver. Faise densa, faise moi lenta porque era o ritmo. É longa, estas pelis. É unha peli na que falan máis que fan. Sí. Falan moito. Incluso ten moi poucos cortes, sabes, na montaxe, ten moitos tirados moi seguida, longos, sí. Moi seguida, un pouco ese o que me refiro con ritmo. É un erro de montaxe máis que dirías. Non creo que sexa un erro, creo que é un estilo. Creo que é buscado porque eu penso que quixeron facer unha peli clásica. Eu creo que se cadra penaliza un pouco porque se ve bella a día de hoxe, non nese sentido. E despois hai outra cousa que me pasa con esta a peli, insisto que me gustou, pero este par de detalliños polos que eu non o poño entre as miñas películas favoritas ou entre películas que super recomende, é porque me pasa que se centra moitísimo, é unha peli moi sentimental, no sentido de que se centra moito nos sentimentos dos atletas e non tanto na superación dos atletas. Estamos moi acostumados a ver que as pelis deportivas sexan moi de superación personal. Aquí os atletas teñen moitas dudas de cal é a súa motivación para correr. Porque correr non é o sustento de ningún deles. Correr é unha cousa... Non viven deso. Pero entón sempre teñen a dúbida, por exemplo, o religioso. Por que quero acadar a gloria nos Xogos Olímpicos? Estou pecando de vanidade facendo isto. Quero ser moi guai e iso vai en contra de Deus. Claro, ou, sin embargo, Deus deume este don e teño que usalo. E teño que utilizalo, non? Este tipo de cousa. O outro, por exemplo, que é un home máis novo, máis ambicioso, el quere correr porque el quere... Que portas che vai abrir? Claro, efectivamente. E tamén, desde un punto aínda máis sentimental, el o que busca é ser un vencedor. El é fillo dun inmigrante que tuvo que fuxir, el o que quere é pasar a ser un dos vencedores, non? Como monetizar correr? É interesante.
pero non é o que esperas dunha peli deportiva. Non. Esperas Esperas epicidade. claro, Cámaras lentas, momentos de pique entre Exactamente. corredores. Momento de parece que vou perder, pero ao final Pero ao final gano. De feito- Acórdome de meu pai cruzando a fronteira, eso fai que corra máis rápido. eso é, estaría bueno. Ese é o tipo de cousas. De feito aparecen conflictos na película e solucionanse cunha facilidade pasmosa, como que molestan. Sácamos de diante. E dá a impresión de que os incluíron porque é unha peli histórica que narra feitos reais. Entón parece que os incluíron porque, bueno, xa que ocorreron temos que mencionalos, pero vamos quítalos de enriba, non? Entón, antes non quixera deixar de falar disto sen mencionar, agora sí, a banda sonora, unha banda sonora de Vangelis, que Pensei que ibas a dicir Evanescence, digo, ¡guau, que viaxe no tempo! Vangelis morto ano pasado, por certo, en paz descanse, que é a banda sonora, eu creo, das cal? Olimpiadas. É que vas a unha carreira popular Eso. en calquer concello e o tipo que está co micro dicindo, bueno, chega o número 36, ten o posto de fondo desde o principio ata o final. Eso é como cando era en baloncesto, puñen desafío total. No, era no fútbol, No fútbol. no fútbol en Canal Plus, acordome que tamén eu chamolle a banda sonora de facer algo a cámara lenta. Porque Ai, eu si, creo isto é o de ir despacio. que en moitas parodias hai moitísima cámara lenta na peli, pero o que me chamou a atención é que, claro, a banda sonora é tan mítica que eu pensei que iba a ser omnipresente na película, e só aparece no principio, é unha peli un pouco circular, porque acaba, digamos, co mesmo plano que empeza. E no plano ao principio e remata e vai a créditos ca música, pero nos momentos se cadra máis épicos ou de máis tensión non aparece esta música e chamoume moito a atención. Pero bueno, en xeral unha banda sonora pois para a historia das bandas sonoras do cine. E por último, unha última cousa, se a vades ver, está de preparados para o tremendo festival do pijerío que se ve en todas as partes de Cambridge. É hasta un punto que che fai que mal che caen os tipos. Por exemplo, están todo o puto Aí, día vendendo criptomonedas. bebendo Moet Chandon e facendo cousas como indo a ceas de gala e cousas así. E o momento de pijerío máis hardcore de toda a peli é un que está adestrando para saltar vallas, para carreira de obstáculos, e pon unha copa de Moet Chandon chea en cada valla Para ver que caiga. para ver que non ten que para propoñerse non tirar ningunha soa gota. Que digo eu, por que o tens que facer con Moet Chandon? Non o podes facer Polo caro que é, polo que non o podes facer con auga, cabrón. Así está. Isto, Carros de Fuego. Non sei se vos a vistes. No, a verdad que no. É unha peli moi mítica da historia do cine, pero bueno, é iso. Para un día que apeteza ver unha peli lenta, para un día que apeteza ver cine, non, digamos, destes, non... Nunca apetece ver unha peli, vamos. Claro, é unha peli que, eso, pode facerse un pouco pesada, pero eu penso que fai bo contraste co que vos traigo eu. Sí, é Unha verdade. peli de cando que irades ver merda pura ambientada nunhas Olimpiadas. Confiábamos en ti, Paco. Por favor, Cuéntanos. Este ano en Netflix trouxosenos un produto que se chama En las profundidades del Sena. O que eu lle chamaría Tiburóns en París para que xente Netflix, soupera o que... despois de propoñerche Antares de la Luz e caso Asunta, dixo, este chico seguro que lle gusta ver No, como tiburóns fun como adrede, xente. fun adrede a ver. É dirixida por Xavier Gens, ou como se pronuncia eso en francés, que é o tipo que fixo Frontiers en 2007, non sei se recordades esta película, duns tipos que pretenden fuxir cara ao monte de un mundo francés no que está a extrema dereita enfrentándose coa extrema izquierda e acaban nunha tasca rexida por neonazis. Francia, 1 de xullo de 2024. Estamos aí. E las profundidades de Sena tardan a arrancar. Tens que dar unha oportunidade. O primeiro bocado chega a media hora. No, porque a peli empeza con que son uns investigadores de tiburóns nesta illa de plástico que lle chaman onde se acumulan todos os plásticos, mirando diferentes tiburóns, e hai un tiburón moi grande que os coma todos menos a un. Menos a unha que é a que sobrevive. Hai un paso do tempo, non? E están xa en París e esta señora está deprimida porque lle comeron a todos os do equipo e é a guía De shows. no,
é a tipa que atende aos nenos no acuario de París. Non quero volver ver a auga nunca máis. Sí, sí, e fala dos tiburóns e tal. E veño un activista dicindo, mira, o tiburón ese que papou a toda a peña coa que tú traballabas está no Sena. Era, que dices? Sí, pirateamos o ordenador e mira, está aquí. Se non pode ser, hombre. Que sí, Veo que sí. por ti como un tiburón la venganza con Michael Ken. Que sí, que sí. Bueno, pues esta peli vai desbarrando sobre que os tiburóns dille evolucionaron tamén e agora hai moitos tiburóns que se meten en auga non salgada e chea de merda como a Sena a comer xente. E cuadra que son as Olimpiadas. Entón, hai todo un equipo de élite que quere acabar con esos tiburóns, que se lles ocurre un plan magistral. E hai a alcaldesa de París que como bon alcalde en película de tiburóns dice non se pode cancelar Pasa nada. non se pode cancelar nada, o sea, eu creo que viron a Isabel Díaz Ayuso e dixeron esta, pero en París Non hai case mortos. non hai case morto, non vamos a cerrar nada. Libertad. En feito, hai un momento moi gracioso no que ves os En París non ves o teu ex porque come un tiburón. Para París de libertad. hai un momento moi gracioso no que París ves liberté. no que ves a xente nadando, non? E de repente ves que van faltando en plan, plop, plop, plop. Hai uns que é buísima. Hai uns personaxes que son os activistas que protestan porque todos os tiburóns teñen dereito a vivir, non? Hombre, claro. Están que as súas protestas. Porque protestan porque son franceses e son repugnantes. Protestan por Sí, todo. sí, e odialos, pero claro, están Somos feitos os chalecos azuis, estamos cos tiburóns. están feitos así para que teñas ganas de que os coman. E non vos vou a facer spoiler de como acaba a película, pero é a resolución máis tola. Perdón, pero ao final tían razón os de maio do 68 que debaixo xa do 15 estaba a praia, non? un pouco sí, porque é a resolución máis tola que vi na miña vida. Non vos vou a dicir como é, pero bueno, quen carallo vai ver esta película? Que a conte. A ver, igual que contamos aquí ao final de A ver, Zipizape. resulta que no medio da película ves que hai uns tipos destos que pescan cousas con imáns nos ríos, non? E atopan obuses da Segunda Guerra Mundial que quedaron aí abandonados. E diste, bueno, é probable que algún obús da Segunda Guerra Mundial caera. Pero é que esta película parece que acabou a guerra e dixeron, que facemos con todas estas... con toda esta munición? Vámoslo tirar ao Sena. Entón, ven o exército francés. Oi, tiburóns, vamos a dispararlles para acabar con eles. Disparemos aos tiburóns. Estoupan todos os obuses e hai un Sena moto. O sea, as augas do Sena levántanse e ocupan todo París, que está cheo de auga e de tiburóns. E acaba así a película. Madre mía. A resolución máis tola. E haberá, Sinto spoiler, pero... haberá segunda parte, espero, de tiburóns del Sena. Tiburón é como en Jurassic World cando escapan os dinosaurios logo para fora, non? Que logo Sí, en un pouco Jurassic así. World como era non me acordo como se chamaba xa a terceira peli de A ver, Que vas ver a tumba de Napoleón está chea de tiburóns. World 3, el reino... No, Dominion. Dominion, non? A ver, sabes que ahora fixeron esta precuela de Quiet Place día un Barcelona ou algo así? A mí gustaríame que se puxera de moda isto de facer precuelas e secuelas en España porque podían facer tiburóns no Manzanares. Acabas de mezclar dúas pelis Sí. moi de gratis. Sí, moi de gratis. Ah, non é un lugar tranquilo, la Quiet Place, ahora está a precuela. a que non podes mirar a Que peña. non podes mirar é Bird Box. Bird Box Barcelona. Verbos Vale. Barcelona. Bueno, pues volaba moito que fixeran estas secuelas en España random, Que entón, teño que que fagan unha de tiburóns no Manzanares. Como persona que vive Ou no anos canal en de Isabel Barcelona, II. O tiburón no Manzanares é como Magikarp non facendo así o tiburón que non hai auga. Como persona No que vive canal de anos Isabel II. Como persona que viviu anos en Barcelona, Verbos Barcelona é a cousa máis random que vi na miña vida. Porque Mira, ten acabas de cousas- cargar o tío do locutorio que ten comprado. cousas moi graciosas, como saber en que calle están porque van reventando os buzóns. Ei, hai unhas pelis de Torrente que acaba na rúa na que vivía eu en Madrid. Buah. Bueno, eu creo que podemos pasar para o seguinte bloque. Pois sí, vamos a facer un pequeno descansiño aquí na Caixa Negra. Eu propoño que en todos os programas, cando alguén diga fale de Torrente, se corte inmediatamente o programa. Vamos a beber unhas bebidas isotónicas e a estirar para non ter maniotas e continuamos falando de pelis deportivas. Aquarius, a bebida para os deportistas que non beben os deportistas e así os gordos. E os resacosos. Os resacosos.
xa estamos de volta aquí na nave Nostromo para continuar a falar de películas deportivas, non? Para celebrar ese inicio dos Xogos Olímpicos. Estamos falando agora, durante o descanso, de que se perdeu un pouco unha cousa que durante moitos anos foi certamente tradición no cine, que era o tema de que atletas olímpicos se meteran a actores, non? E cousas así. Eu mencionaba a Johnny Weissmuller, mítico nadador que fixo de Tarzán. Pero estamos falando de outros máis, verdade, rapaces? Bueno, eu estaba convencido que ibas a dicir que a tradición que se perdera era a cortinilla de Movie Record, que tamén... Coidado, botámola moito de menos, o Movie Record. Sempre marcaba o momento de ir a polo segundo bol de palomitas porque o primeiro xa se esgotara. Pero sí, tamén está o calvo favorito deste grupo, con permiso de Bruce Willis sempre, sí, por suposto, sempre. Como é Jason Statham. E o gordo favorito deste grupo, como é Bud Spencer. Efectivamente, estuve empezando a percibir, porque tanto Jason Statham na modalidade de salto de trampolín, ollo, que non é de campeonato de meter hostias olímpico. Bueno, o mellor se meteu moitas hostias. É meter hostia contra a piscina. ¡Pah! E Bud Spencer tamén de natación, non? Que quen o diría vendo de vello, non? Que batía co bandullo. Pero porque esas collejas, tío, tías que nadar de puta madre, abrazada. Cantos xiros daría Jason Statham no aire? A saber, pero... Por eso en Crank, cando acaba Crank é un gran salto de aire. É un gran salto, é verdade, sobrevive, é verdade. Por todo o alto. Pode ser xa eso, pero estamos aquí para falar de pelis. Mira, xusto aquí no guión estamos falando de nadadores ilustres e xusto Paco Cela nos trae unha película sobre natación, verdade? Traemos unha desas películas que foron anunciadas como la gran comedia francesa del año. E que eu bauticei como o remake francés de Campeones. Porque o guión é o mismo, solo que cambian. E isto é verdad, cambian o tema de facer un equipo de personas con discapacidade por un equipo de waterpolo de personas gays. Pensei que vas a decir de franceses, non? Pensei que decir que cambiaron os pacos do guión por un François e o... No, esta peli vai de un entrenador de waterpolo que lle chama a un dos seus nadadores maricón. Alguén o grabou co móvil e claro, lévano a xuicio por delitos de odio e o xuiz dice: vale, pois agora como medida para ti vai ser que entrenes a este grupo de nadadores gays que van ir ás gay limpiadas. As gay limpiadas. Sí, chaman así. Dirás, pero entón os castigados van ser os gays que tiñan que ser entrenados por un homófobo. E dio xuiz, efectivamente, porque agora goberna Marine Le Pen, caso cerrado. Van ás gay limpiadas e toda a comedia de este señor que se vai adaptando ao grupo de gays. O señor é Leo Harlem. Non, supoño que o mellor é o Leo Harlem francés. Leo Harlem. A pena é que non os meteran en esgrima para facer o esgrima gay, para facer el zorro gay de Gay Blade, non? É unha peli bastante distendida. Pero esas pelis que nacen sendo vellas xa, non? De que ano é? Do 2019. E o planteamento é Campeones. Pero o planteamento Campeones por 1999, por aí, ou 89. Digo, porque... Sí, no, además que é isto. A ver, hai que dicir que non sei como será agora, pero hai uns anos Francia iba un pouco atrasada co tema gay, Tengo que dicirlo. En Francia aprobouse o matrimonio homosexual como 10 anos máis tarde que en España. Pero non sei, que para ese 2019 a mí soname tan casposo como cando fai uns 15-20 anos en España se facía todo rollos alrededor da guerra de sexos, pero non de sexos, a guerra de sexos, e todo era así hipercasposo. Síguese facendo. Entras en Netflix e unha das máis vistas é a de machos alfa. Pensei que ia dicir en Prime Video Los Serrano. Pensei que íbamos a falar de Clans of Galiza. No, esa é a guerra de narcos contra xuíces. Bueno, nada. Guerra. Gustaríame recomendala, pero no. Por que Gambas? Porque Gambas en Francia ou algo. É o nome do equipo gay que entrena. As Gambas. Sí. Que entendo que é unha forma de chamarlle aos maricos en Francia e se reapropian do como asunto. Palomo cojo ou algo así en francés. Sí, creo que facían un chiste similar a eso.
Pois parece un bruño... Gustaríame poder recomendala, pero non podo recomendala. É mellor ou peor que a película de Leo Harlem traballando con Irene Montero? É máis levable. O sea, tú ves esta película e ves que hai unha vontade de facer comedia non firinte. O sea, hai un... De verdade. Sí, quero decir, Como en forma de gameplay. no, pero neste caso hai un guión no cal este entrenador que lle chamou maricón a un maricón, pues Vale, pues Paco. evoluciona como personaxe, collelles cariño, etc. Quero E logo decir, xo lles chama mariquitas. solo pero non sei, non a recomendo. O sea, A mí non me parece moi recomendable. Vou dicir unha cousa, que aquí sempre as leva Leo Harlem, pero Leo Harlem non é o que fai campeones. no, claro. No, pero fixo del Ministerio de Igualdad. Eso sí, pero... Vale, pois aí queda gambas al agua para natación. Cambiamos agora de deporte, porque hai moitos deportes nos Xogos Olímpicos. Fuco nos vai traer o deporte rei, o fútbol. Sí, que é un deporte que tampouco se asocia habitualmente moitas Olimpiadas, sino que sí que teña... Porque xa ten un mundial e a Eurocopa. Ten un mundial, máis a Eurocopa, quero dicir, ten eventos... Mira que son cabros, teñen os seus propios eventos e métense nos É de... o maior deporte do mundo, pero necesita ir a meter... É así super tóxico, necesita tamén 3 minutos de gloria o nas típico Olimpiadas. home que o día da muller dice ¿y cuándo é el día del hombre? E cando é el día do orgullo hetero e come jamón, sí, todo así, tío. Ese. Bueno, O pois fútbol é o mismo, sí. o fútbol tamén ten cabida neste programa, bueno, porque vamos falar así de algúns deportes complementarios e vamos falar dunha película. Oxe, a verdade que teño o día nazi. Oxe, teño o día nazi. É verdade, Conta, sí, estáme aí salindo un bigotito e un tatuaxe aí con forma de franxa vermella. Bueno, porque hoxe vou volver ao terceiro Reich, vou novamente na máquina do tempo, pero esta vez non vou ao ano 38, vou un pouco máis adiante, creo que vou aproximadamente ao ano 42-43, porque non me acordo moita conta en que ano exacto se ambienta a película. E vou falar dunha película tamén do ano 81, hoxe estamos recurrendo moito a ese ano de gloria, tamén de películas como a nosa querida Excalibur, cero programas sin falar de Excalibur. Vou Podemos falar... cambiar o nome xa ao podcast e chamar de Excalibur. Chamarlle o podcast na pedra ou algo así. Bueno, Non era mala esa. no, a verdade que non lo collades que igual a temporada 3 temos un subtítulo. Bueno, pois nesta película que vou falar é Evasión ou Victoria. Bueno, chamase Evasión ou Victoria na versión española porque na versión anglosaxona só se chama Victory. O sea, non Deron un concibe a xénero idea só. de evasión. Cal dos dous títulos dirías ti que é máis spoiler? Casos dos... Probablemente o español. Eu tamén probablemente español pese a todo. Probablemente o español. porque sí, ainda que sexa Bueno, esta película está ambientada, bueno, comeza nun campo de prisioneiros, non nun campo de concentración. A distinción é importante da Alemania nazi para prisioneiros de guerra aliados. Por que é importante? Porque non é o campo de concentración que É coñecemos. un campo de concentración en plan la gran evasión. Non é o campo de concentración que coñecemos despois de cando se... Non é un campo de exterminio, non é claro. Auschwitz. A idea non é torturar e liquidar os prisioneiros, sino é como unha cárcel para prisioneiros de guerra. Está vigilada por a Cruz Vermella Internacional, teñen visitas ao campo para ver que os... Imagínate, a Cruz... Non, isto está todo legal, que está pola Cruz Vermella. A Cruz Vermella é a nazi. Sí. A Cruz Gamada Vermella. Está todo legal. A Cruz Gamada Roja. Comunistas nazis de McBain. No, só inspección, é para ver que non haya judíos entre estes prisioneiros de guerra. Inspeccionan o campo para ver que os tipos estean relativamente ben tratados. A ver, comen pouco, siguen estando prisioneiros, durmen en barracos. A ver, non están en Marinador Ciudad de Vacaciones, pero a verdade que seguramente sean máis cómodos que en Marinador Ciudad de Vacaciones. Con la gran evasión que parece que están de hotel dentro do que é... Bueno, e de feito aquí é curioso porque como teñen que manter a xerarquía, se por exemplo os oficiais son mellor tratados que a tropa, incluso cando son prisioneiros, hai como reunións oficiais entre oficiais nazis e oficiais aliados, en plan, bueno, para ver como pouco está, ver como está el tema, tal, non sei, en plan de como de control e casi de cortesía, é unha cousa así un pouco curiosa. E chega a este campo un oficial nazi que é Max von Sydow, alias o cura do exorcista,
entre outras moitísimas cousas. Tamén ese señor que naceu sendo vello, porque Ten cara de maior. ata que morreu fai uns poucos anos, fixo de vello aproximadamente desde os anos 70 e pico pa aquí, todas as películas que facían de anciano. Estos bebés que teñen cara de persona maior, pues ele é eso. Pois Max von Sydow. Entón, Max von Sydow chega ali e recoñece que un dos prisioneiros é Michael Caine, señor do que xa falamos aquí cando fixemos o especial Blockbuster por Tiburón a Vinganza, un actor moi querido, moi respetado neste Joder, volvamos neste a chiste, podcast, por favor. porque tamén era Alfred nas pelis de Batman do meu amado / odiado Christopher Nolan. E resulta que Michael Caine, cando estaba en Gran Bretaña, era un adestrador de fútbol de certa zona e o oficial alemán recoñeceu. Entón ve que están ali facendo unha pachanga. Cando vi os partidos, tú eres o que estaba aí no banquillo berrando. Cando están facendo aí a pachanga de prisioneiros, dille en plan, oye, por que non poñemos a xogar un equipo destes prisioneiros contra un equipo que colleu así de alemáns e tal. E dillo tipo, veña, por que non? Por certo, todo isto, un dos prisioneiros do campo é Sylvester Stallone e outro prisioneiro é Pelé. Pelé, sí, o astro do fútbol brasileiro, ese mismo Que saben Pelé. os Simpsons. E despois tamén hai un montón de xogadores de outras nacionalidades que non son tan coñecidos como Pelé, entonces cando acabou a película foi mirar quen eran e efectivamente había un argentino, en todas partes. Xogadores. Ardiles, Bobby Moore, algúns así que Exacto, os futboleiros que non se escoitan recoñecerán. Se recoñecerán, non é o meu caso porque non son futboleiro. Ben, pois o caso que este partido chega A ti quitanche de Ogen, Pene, Fabiano, non de... o partido, a proposta de Puskas. partido chega a oídos da oficialidade alemana e din, hostia, isto é unha idea malísima porque podemos perder, pero a veces é unha idea boísima porque podemos coller a selección oficial alemana e facela competir contra un montón de prisioneiros dos países aliados que están feitos unha mierda no campo de prisioneiros, comendo mal, sin adestrar, etc. Facemos un partido propagandístico e ganamos. O sea, esa cousa máis asquerosa que é como o señor Vanos na súa festa de cumpleanos cando facía todos os xogos para ganar el. Pois igual, pero ca Alemania nazi. Vamos facer un partido contra uns prisioneiros de guerra para que todo o mundo vexa o pros que somos porque imos vencer. Entón, Mira, pero isto está basado en algún tipo de sí, feito real. é o que che vou dicir. Está basado nunha historia parecida porque os nazis fixeron competir contra eles a un equipo ucraniano Bueno, claro. de prisioneiros. Que creo que soname que é o Dinamo de Kiev ou algo así. Pode que sea o Dinamo un antecedente que dicir, sí que a mí tamén me son historias. Sei fixo que eran ucranianos. Sei que a historia non foi tan amable como evidentemente na película, que o feito é Bueno, sí, super amable. Pero na película non é un drama. Quero dicir, é unha peli de deportes ambientada na guerra, pero non é, o sea, non acaba tan mal como acabou a historia real, que os tipos, bueno, digamos que non acabaron ben os futbolistas ucranianos de verdad. Entonces os nazis deciden que se vai a xogar así, dinlle a Michael Caine, entón di, bueno, pois entón teño dereito a facer tamén un equipo, polo menos en que sean de prisioneiros pros. Entón se empeza a coller, dalles unha lista, estes son os que quero, tal, e dinlle, pero mira, os países do leste, como non os consideramos seres humanos, non están no campo de prisioneiros, están nun campo de exterminio, e están feitos unha mierda. Non, pois traemos igual. Entón trae ali como 4 ou 5 ucranianos, polacos, rusos, que están feitos unha puta mierda, o sea, son esqueletos, pero teñen dereito a máis comida, tal e cual, entonces como que melloran un pouco para poder xogar o partido. Entón se le xuntan a ese grupo, Stallone métese polo medio, porque Stallone e Michael Caine nesta película son algo así como Han Solo e Obi-Wan na primeira película de Star Wars. Rollo caémonos mal mutuamente, estamos todo o tempo a pullitas, pero estamos no mismo bando, estamos. Entonces Stallone acaba metido no grupo, tal e cual, e por non facer moito máis spoiler, nin contarse moito máis, os nazis o que planean é que o partido se xogue en París, nun estadio importante da cidade ocupada, e mentras os prisioneiros británicos, os oficiais británicos prisioneiros deciden forzar a Michael Caine para que o seu equipo se evada, e para eso contan ca participación de Sylvester Stallone. Veremos ao longo da película como botan a andar este plan que inmiscuye a resistencia francesa. Imaginaste que o Comandos de repente tuvera unha fase de fútbol. De FIFA. Fútbol Pro Manager Comandos Campo Nazi. De feito, Sylvester Stallone, se te lembras, non é parte do equipo original ata que un pouco xurde este plan, porque ele é americano, e como americano xoga outro xogo. Xoga cas mans. Xoga cas mans, e por eso poñen de porteiro, non? Claro, porque hai momento que lle di en plan, non paras mal, tal, e dille, claro, que ti fas cos pés, eu fago cas mans. Sí. Hai un pouco ese rollo de o que lle chamamos fútbol en Europa, o que lle chaman fútbol en América, non? Pero a mí encántame unha cousa destas películas nas que os americanos son vistos a través dos ollos europeos. Tamén pasa
en La momia, que non ten unha película, non ten nada que ver, pero se vos dades conta, que opinan os personaxes europeos e os americanos en La momia? Que son uns cowboys uns flipaos. E un pouco que lle pasa a Stallone nesta película. A min eso gustame moito, porque realmente... Pensei que me va a decir que a momia salía xogando ao fútbol. No, nestas películas nas que o punto de vista está posto fora dos estadounidenses, mólame porque sempre están a imaxe deles que realmente a peña que non somos estadounidenses temos os estadounidenses, rollo, que putos cowboys flipados, joder, Que comen hamburguesas. que utilizan un revólver como martillo, sabes? Bueno, a min a película gustoume moito, a verdad que me pareceu moi entretida, e teño que dicir unha cousa, o partido de fútbol que o último tramo da película, evidentemente é ese partido. E eu vino ca emoción e a tensión que viría un partido de verdade. Está moi ben filmado, narrativamente, dramáticamente, ten moita forza, e eu, joder, cando o equipo rivales os alemáns metían goles, eu pasaba o mal, cando eles estaban metido algún, joder, era como que eu estaba ali no salón da miña casa, no sofá, cos meus chetos pelotazo, ademais, moi ben escollidos pa película, e era como estaba aí, cando había moita tensión, cando estaba a cousa máis relaxada, bueno, tal. Estou me acordando como ver un partido de fútbol na tele, igual, pasei me igual. acordando que o tipo o youtuber de A Filmoteca Maldita, ten un vídeo analizando isto e outras películas que teñen a mesma línea dramática porque houve películas anteriores de nazis escollendo un equipo de fútbol e que se enfrenten. Sí? Sí. Non tiño ni idea. Eu tampouco. Pues está nese vídeo. Non me preguntes cales foron, pero está nese vídeo. Bueno, esta peli de Evasión ou Vitoria, por certo, está dirixida por John Huston, que aparte de ser o director... Houston tenemos un problema. Películas como A Raíña de África ou Falcón Maltés, é dicir, un tipo con unha longuísima trayectoria no cine estadounidense. Probablemente esta non sei se nin a súa mellor película nin a máis coñecida, pero eu creo que unha peli que está ben, está un pouco avellentada visualmente, é de 81 e pásalle como que Estou de acordo. É dicir, non é, a ver, igual non é tanto como Carros de Fuego, polo que comentabas, pero sí que é certo que ti colles a busca da arca perdida, colles esta e esta parece máis antiga. Sí, esta é máis... Tamén é porque está Stallone novo e eu vexo Stallone novo e empezo a pensar en Rocky, empezo a pensar na primeira de Rambo, nas películas que facía finais dos 70, claro. Mira, para mí esta peli parece increíble porque parece moi antiga, a mí pásame un pouco contrario. Eu a Stallone relaciono moito cos 80. Entón, esta peli vexo moi antiga, que sae Pelé, que Pelé tuvo o seu máximo no ano 70, no Mundial do 70. Entón, claro, vexo a Pelé, vexo a tan antiga, e de repente vexo a Stallone e digo eu, unha máquina do tempo, colleu. O sea, que este é un mundo alterno. Isto pásame igual, mira, sabedes, vos acordades vos do que apostamos? Sí. Pois o que apostamos... Houve un ano, o sea, houve unha ocasión que levaron de convidada a actriz que facía de Blossom, que era unha serie Boa, Blossom. que estaba moi de moda nos 90. É que facía Blossom en que apostamos. Blossom, a actriz que facía de Blossom é a mesma que fai de Amy Farrah Fowler en Big Bang Theory. Non me jodas. Vela estaba igual nos 90 que está agora. Entón, estás vendo un programa dos 90 na que está Amy Farrah Fowler. Pero isto é imposible. Un programa super casposo. Unha disonancia cognitiva. Acabas de foderme a mente con Blossom. Ah, non sabías? Sí. Blossom é Amy Farrah Fowler de Big Bang Theory, que non me sai agora o nome da actriz. Sí, Amy Farrah Fowler. Blossom. Magin Bialik ou algo así, unha cousa así. Buah, que movida. Bueno, a peli está, a verdade é que está guapa. Ten unha, se hai alguén así máis friki da historia do fútbol, a mí gustaríame saber, por exemplo, eu son a nivel de erros de ambientación. Eu non sei se a roupa que levan é moi histórica, parece como moi moderna para a roupa de futbolista, digo, as botas que levan, tal, parece como moi moderna para os anos 40, non digo, sin ter puta idea. E despois hai outra tal, dame a impresión de que na escena do estadio final, que hai moitísimos extras, que non había cartos de vestuario para todo o mundo, porque eu hai extras nesa escena que non os vexo non os vexo dos 40, vexos con roupa dos anos 70 e 80. A mellor se foi a pinza non estaban pensando no récord. Claro, que eu vexo e digo, hostia, como se acaba de ir aquí a pinza, porque a roupa dos anos 70 e dos anos 40 é moi distinta. Tampouco se pensaba tanto nese tipo de récord. Bueno, xa, pero que dicir, se tes unha multitude ali aplaudindo, tal, non sei que, de pronto ves un tipo con unhas gafas de pasta así enormes e unha camisa co cuello así tal, aberta por aquí, co cuello ancho, dis, ui, ese tío nos 40 non é. Eu teño unha pregunta.
Pelé nesa película como xustifican que haxe un brasileiro nun campo de concentración? Non é brasileiro, Non me acordo. de feito eu suponxo que é hispano, pois se chama Luis Fernández. Hola. E eu di onde non é dominicano, pero eu creo que é de algunha illa que debe ser un dominio británico. Xa. Non me dou conta exactamente onde é, pero o sea, non é brasileiro na película. Hai que decir que seguramente Pelé gravara as súas partes en inglés, porque Pelé, isto é un detalle futboleiro, Pelé xogou moitos anos no New York Cosmos. Ao final da súa carreira viveu en Nova York. Eu creo que non está, quero dicir, que non está doblado, que el mismo, porque eu incluso fixándome cando falaba, a mí daba a impresión de que tiña un acento así, falaba inglés con un acento moi lusófono, é dicir que igual que cando unha persoa castelán falante fala inglés, tiraste conta unha persoa castelán falante porque ten unha fonética moi específica, a mí dá a impresión de que falaba inglés con unha fonética portuguesa. Pouco racista che quedou eso. No, despois, quero dicir, é O certo. castelán falante, digo. E despois unha Pero cousa... é verdade, ti cando escoitas un castelán falante falando en inglés, daste, o sea, ten unha fonética moi específica do castelán. Sí, claro. E despois unha cousa que unha parte desta peli que eu destaco que me pareceu emocionante, que hai que dicir que todo este partido acaba sendo un exercicio de cinismo, como explicaches antes, porque queren gañar os nazis a toda costa, pero o home oficial nazi que inicia este partido é un home que realmente ten amor polo deporte e que quere velos competir. Porque esta é a mítica película na que exalta o valor da deportividade. A máis alá das ideoloxías. Entón, eu este oficial nazi que está vendo o partido, habrá un momento que haxa un gol moi bo que meta o equipo dos aliados xusto despois de estar un pouco acosados polo árbitro e todo iso. Todo o estadio racha a aplaudir e o oficial nazi levántase para aplaudir e recoñecer o gol que acaba de meter o equipo rival, non? A min esa parte pareceume moi emocionante. Hai un momento moi mortadelo. É humanizar un pouco o nazi, pero está ben. E o momento mortadelo de... Porque están, claro, como un rollo propagandístico, están transmitindo a través dunha radio en inglés para Gran Bretaña porque os ingleses saiban que os alemanes están ganando os británicos no campo de fútbol. Ben. Entonces hai un momento que cando marcan o primeiro gol os alemáns, con todo o árbitro comprado e tal, e di o locutor en plan, e marca o equipo alemán e o estadio vense arriba, e poñen unha radio con efectos especiais e moitísima peña aplaudindo e o estadio está todo, porque son todos franceses que queren que ganen os aliados, están todos en silencio con cara de funeral. Pero está sonando aplausos a través da radio en Gran Bretaña. Aplausos enlatados. Completamente o sea, foi unha escena completamente mortadelo. Bueno, pois unha peli moi mítica, Evasión o Victoria. Moi recomendable. Que nos traes tú, Fer? Vou cambiar de deporte, vamos a abandonar un momentiño o fútbol e vamos pasar a un deporte que empezou a ser olímpico hai pouco, nas anteriores Olimpiadas, que é o rugby. Eu vou falar de Invictus. Invictus, que é a película basicamente de Nelson Mandela, ¿no? É unha película do ano 2009 dirixida por Clint Eastwood. E cando todos nos viciamos na miña residencia co rugby e nos apuntamos aos equipos universitarios da USC e quedamos sempre de penúltimos. Bueno. E de feito teño unha anécdota. Fun ver un partido España non sei que xogaban aquí e a entrada valía 5 euros. Digo, pois vamos ver rugby, aínda que sea con España, e eu pois apoiaba outro equipo que non me acordo cal era. Eu teño que dicir que acabo de bloquear un recordo de a única vez que practiquei deporte aquí co amigo Corte, que foi precisamente na algunhas pachangas de fútbol que botamos ali na túa residencia. Eres unha das persoas máis jodidas de superarse a defensa que coñecín na miña vida, tío. Eres como un puto tronco. Eu quedo me quieto e non te has pasado. É imposible meterle un gol a este tío. É completamente imposible. Quedase así. É como a muralla china, tío. Bates contra él. Non se pode. Bueno, xa digo que eu practico moi mal deporte. Tamén pode ser eso. Esta película vai arredor A mellor defensa é un bon quedarse quieto. A defensa é botar un peido que se máis marchen. Hostia, hai guerra química, cuidado, igual se tarxeta marrón. Tarxeta marrón. Esto seguro que en algún mortadelo pasa. Sí. Bueno, volvendo a Invictus, a peli trata de os acontecementos que ocorreron a principios a mediados dos 90 en Sudáfrica. Xúntanse que Sudáfrica vai ser a sede do Mundial de Rugby en 1995, que o rugby no hemisferio sur é un deporte moi grande. Aquí no hemisferio norte, pois esta división por hemisferios é unha cousa que se fai moito. Cuidado,
Cuidado con Inglaterra, cos países celtas que son moi de rugby tamén. Sí, de feito é a orixe, non, do rugby. Pero claro, esténdese polas antigas colonias británicas, entendo. Exactamente, as grandes potencias de rugby, hai os que xogan non sei se o 4 nacións ou o 5 nacións ou algo así, non? Hai unhas cuantas nacións Irlanda, aí. Escocia, Gales e todas estas. Pero asumo que o rugby e o gaélico son parecidos, pero non son o mismo. Creo que son parecidos. Non sei eu se son parecidos tampouco, porque o gaélico eu sei que a bola é moi parecida ao de fútbol, por exemplo, non ten forma de melón. Pero como dicía un argentino, o rugby non é un deporte, o rugby son ricos que queren saber como se sinte roubar un melón. Bueno, quero decir que o rugby en Sudáfrica, en Nueva Zelanda, en Australia, en Argentina incluso, neste tipo de países é un evento grande, non? Entón, coincide a celebración do Mundial en Sudáfrica con o final do apartheid. Por eses anos é a época na que Nelson Mandela é liberado, gaña as eleccións e pon fin a ese réxime de apartheid en Sudáfrica que mantiña a cidadanía negra como cidadáns de segunda completamente subxugados á minoría branca. De feito, hai uns planos brutais de comparación de comparación de mundos nesa película moi chulos. Sí, que algún dirá que sigue a ser así, pero quero dicir, coincidiremos en que non é o mesmo que sexa así porque uns teñen o poder económico e sexa así de facto con que as leis directamente digan que ti por ser negro. É que, comentando tamén que Clint Eastwood é moi gracioso porque Clint Eastwood é un señor que ele é conservador, unha persoa de ideas conservadoras, pero no seu cine é moi curioso porque só ten dous tipos de películas conservadoras ou películas progresistas. Pero as dúas son feitas por él, pero teñen discursos completamente distintos, pero el fai dos dous tipos de cine. Eu entendo que esta é unha peli bastante progresista, como lle pasa a mover a $1 Million Baby. $1 Million Baby é moi progresista. Sabes, a min sorprende máis $1 Million Baby porque non ves o progresismo vir. Sí, porque eu entendo que desde unha perspectiva americana, quero dicir, o conservadurismo aquí, o conservadurismo digamos que acaba no autoritarismo. En Estados Unidos, por motivos históricos, o conservadurismo non acaba no autoritarismo ou tradicionalmente non acababa no autoritarismo, acababa na liberdade do individuo, no individualismo, non? Sabedes que desta película deriva o concepto do efecto Mandela? Non é desta peli. O efecto Mandela é de cando morre Mandela. Claro, que a xente morre Mandela, pero a xente confunde co actor desta película. No, o efecto Mandela é que a xente recorda que levaba máis tempo morto ou algo así. O efecto Mandela é cando morreu Mandela, moita xente estaba sorprendida porque eles pensaran que morrera na cadea. Pensaran que morrera así. Recordaban de feito ter visto pola tele a noticia ou incluso o enterro de Mandela. Pois logo confundo porque a xente a posteriori pensaran que morrera Morgan Freeman porque morrera Nelson Mandela. No, eu creo que eso era con Kofi Annan. Uy, eran moi parecidos Morgan Freeman e Kofi Annan. Había un muchachara nui que era de Kofi Annan que era con Morgan Freeman. Bueno, o caso que remata o apartheid, pero claro, un país terriblemente dividido con moitos problemas de odio entre os diferentes estamentos. Nelson Mandela preséntase a sí mesmo como reconciliador. Como unha persoa que sufriu moito polo apartheid, pero el quere deixar claro que el non ven buscando vinganza, que el ven buscando reconciliación. País Unido, sí. Decide utilizar o rugby como ferramenta para cohesionar o porque país. daquelas a selección era unha selección de brancos. Efectivamente, isto é unha cousa que eu aprendín nesta película e que despois comentouse moito cando foi o Mundial de Fútbol en Sudáfrica no ano 2010, xusto ano despois desta peli. Porque estos África. A selección de rugby de Sudáfrica nesta peli son todos brancos e un só negro. E a selección de fútbol de Sudáfrica que pudemos ver, por exemplo, no 2010, eran todos negros agás un branco. Eso é precisamente porque o rugby é o deporte dos ricos, o deporte dos brancos, que queren aprender a roubar un melón, como decías antes. E o fútbol é o deporte popular. De feito, hai unha escena nesta peli na que vai o autobús da selección polas fochancas e ves os que viven nos barrios pobres xogando ao fútbol normal con un balón todo estartalado.
Sí, e de feito hai unha parte na que o propio Mandela, aquí o primeiro Mandela para implementar isto contacta co capitán da selección de rugby, que é un rapaz novo, por suposto branco, de clase alta, que ao principio desconfía de Mandela, pero pouco a pouco vaise convencendo de que ese é o camiño, de que ese é o futuro do seu país, non? E o chaval novo é interpretado por Matt Damon. Por Matt Damon. Esta vez non houbo que salvalo en ningún sitio, non? No. Ou é secuestrado durante a película. E comenzan un plan para popularizar o rugby entre as clases tamén populares, para que se animen a ir a animar a selección sudafricana, porque os negros en Sudáfrica contan nesta peli que iban ao estadio a animar o equipo contrario. Un pouco que me pasou un pouco como foi aquí a corte cando xoga España. Teño que dicir que esta peli me fixo pensar moito, me gustou sobre todo por ese tema da reconciliación. Cando cae o apartheid, todos os brancos teñen moito medo. Podo contar outra anécdota Por destas. suposto. Cando estaba na residencia de estudiantes, estábamos todos vendo un partido destos de España. España-Suiza. Aquel no que despois ganou Suiza. No, aquel no que despois gañou España. Sí. O de Mundial de Sudáfrica 2010. Debe de ser. Total, estamos vendo, no? O primeiro gol de Suiza. Berramos todos como locos, tal. O meu amigo Nacho tiroume un café encima porque se levantou todo emocionado, tal. E a directora estaba no despacho facendo cousas de directora e oivo de gol, todo celebrando, e dice, pois ganará a España. Entonces falou cunha amiga, estarás feliz porque marcou. Non sabía que era directora dunha universidade, o sea, dunha residencia universitaria en Santiago de Compostela. E falou cunha amiga, estarás feliz porque o primeiro gol marcou no España e tal. Como? Fuco, eu entendo que vos vides dun mundo moi concreto, pero dubido moito que sexa esta muller viña, dubido bastante que sexa maioría. Pero se había un lugar onde houbera ese fenómeno era na Universidade de Santiago de Compostela. Non sei. Claro, pero se eres directora, ao mellor non ves da masa popular. Bueno, xa. Bueno, perdón, podemos volver a Invictus. Quero dicir que a mí me fixo pensar moito, porque claro, eu desde o meu punto de vista, non, da miña realidade histórica aquí en España, eu sempre fui moi crítico co fin da dictadura, non? Por exemplo, eu sempre me pareceu unha vergoña a lei da amnistía, por exemplo, e despois a mala, a do ano 70 e pico, non a da agora. Pareceme sempre de vergoña que o teniente coronel Tejero viva la vida normal sen estar la vida loca na cadea de por vida, cousas así. Esta peli, pois non sei, fíxome pensar, non, de ver a os brancos estaban moi asustados e Mandela entende que non pode vir a impartir unha cousa que seguramente fora xustiza, que seguramente expropiarlle bens, poñerle sancións, seguramente fora xusto, pero ele entende que non é o bo para o futuro. Pero non quere derivar nun programa de guerra civil. Claro, eu sin ánimo de meterme tampouco aquí a comparar España con Sudáfrica, que son realidades distintas, eu creo que a diferencia é que esa reconciliación en Sudáfrica, desde o punto de vista de que os negros consiguen tomar o poder político e son eles os que perdoan os brancos, non é o mesmo que se fai en España, que simplemente as elites franquistas din, bueno, pois vámonos reformar e facer aquí unha democracia e non pasou nada, olvidademos. Non é un rollo de nós chegamos, tomamos o poder e perdonámosvos porque somos mellores que vos. Xa pasaran as masacres de Ruanda. No, eso foi posterior. O dos Tutsi, eso non xa naceramos, tiramos pequenos. Claro, no, pero por facer comparativa, creo que o mellor tamén como histórico de que se liase parda entre enfrontamentos entre grupos étnicos, é dicir, bueno, ao mellor é necesario. Non, o sea, eu entendo o do discurso de reconciliación, evidentemente, eu creo que a ver, está claro que dá para un análise máis. Sí, aquí viñamos a falar claro, de da pon análise máis, pero quero decir que me fixo pensar, sí, non? Sí, que porque quero decir, joder, pois mira, o mellor, quero decir, o teu argumento é moi válido, pero quero decir que me parece que ten un punto que o mellor para a xente que non coñece a historia de Mandela, como era, a ver, eu sabía quen era Nelson Mandela, pero non sabía os detalles, non, digamos, non sei, gustoume moito, non? Tú sabías de Nelson Mandela o que che contou o príncipe de Bel Air. Sí, bueno, eu no Príncipe de Bel Air de Nelson Mandela non, pero no Príncipe de Bel Air descubrín que era Malcolm X. Eso sí que o descubrín no Príncipe de Bel Air.
Non me acordaba que no Príncipe de Bel-Air falaban de Malcolm X. Sí, bastante. Sí, era como o gran referente. Sí, Cando, sí, cando falaban de si dunha persona a quen seguir, falaban de Malcolm X. Entón, bueno, non sei, por exemplo, acórdome unha parte na que el, bueno, cando el sube ao poder, el entende que ten que resetear o país, digamos. Entón, a bandeira de Sudáfrica que coñecemos agora é a que pon Nelson Mandela. Antes tiña unha bandeira que era un absoluto horror, que eran como 4 bandeiras non sei se a vistes alguna vez. No. Era como a bandeira antiga dos Países Baixos, isto de laranxa, branco e azul, pero dentro tiña como 3 mini bandeiras. Sí, bueno, aquí quitaronlle o aguilacho e pa diante. Eles fan, pero, claro, porque eles teñen unha historia un pouco pero eles curiosa. fan unha bandeira nova, pero a vella segue sendo válida, segue sendo oficial. E el, por exemplo, chama a xente, vindo ao estadio, animemos o noso país, elixid a bandeira que vos queirades. E acórdame dun momento no que están todos os brancos ca bandeira vella, menos un que está ca nova, e Mandela... En cambio, aquí nos estadios retíranse bandeiras. E Mandela achégase, non? É un momento tamén moi emotivo. Achégase a darlle as gracias por utilizar a bandeira nova e cousas así. Está claro que é un ensalzamento da historia. E dice que no chino nunca daban das outras. Está claro que é un ensalzamento da figura de Mandela, non? Pero non sei, pareceme eso moi interesante, en moitas partes moi emotiva. É unha peli que recomendo, a verdade, sen ningún tipo de marca como si que fixen que anterior, non? Esta sí que parece que paga moito a pena vela. Bueno, que o vello cliente é o vello cliente ao final. Sí, sen dúbida. Hostia, levamos dos de Clint Eastwood neste. Sí, parece mentira, sendo isto de cine deportivo. Pero máis deportes, vamos a cambiar agora e vamos a volver outra vez ao fútbol. Vamos a que nos traes aquí, Paco? Eu traigo unha peli de Taika Waititi que se chama El peor equipo del mundo de 2024. Taika Waititi Fer, quen interpretou Taika Waititi en Lo que hacemos en las sombras? Eso é do programa anterior. Claro. Pero por eso hai que acordarse. Que está protagonizada por Michael Fassbender e despois diferentes actores de Samoa. Ostras. Sí, porque a min gustoume esta Ah, peli. iso sí calé. Esta peli vai dun entrenador de fútbol yankee que é un borracho, un tirado, etc. E despídeno. Dicenlle, mira, no, tal, a última alternativa que che queda, a única oferta de traballo que tes que ir a Samoa e adestrar a selección de Samoa. É unha mezcla de Luis Van Gaal e Ernesto de Hanover. Tes que ir Mételo xuntos e sale este señor. Tes que ir a adestrar a selección de Samoa, que nunca gana nada e sempre lle meten 31-0, 27-0, non sei que. É máis, o único que che piden é que a ver se marcan un gol. Entón o tipo vai, ve o percal de que Samoa é moi pequeniño, que os que están na selección, pois un ten un bar, outro é o alcalde, outro ten un supermercado, claro, non é dedicación exclusiva, que son todos uns mantas, que apenas saben darlle patadas ao balón, hai todo un drama LGTBI con un dos personaxes, porque claro, está no proceso de transición e se fai a transición para ser muller, digamos que sería ilegal que participase porque deixaría de ter unha plaza masculina e vai en contra do regulamento, entón están aí se pa diante se pa atrás co tema da transexualidade. Non sei, pareceume moi bonita, pareceume é como se un capítulo en Crimen en el Paraíso, non sei se manexades esta serie. O mea serie favorita do meu pai. Buenísima, Crimen en el Paraíso, en lugar de matar a alguén, xogaran a fútbol. O mundo sería un lugar mellor se en lugar de matar a xente xogase ao fútbol. É o meu resumen desta peli. Recomendo a moi forte. Non quero meter a pata co que dixen antes do tema LGTBI, pero creo que vai tamén, hai como un choque cultural con unha figura que teñen eles cultural en torno a ese tipo de transicións, pero non me fagades moito caso. Uf, Paco, cando dixetes non quero meter a pata co tema LGTBI, de verdad que me puxen super en tensión a ver que ibas a dicir. A ver que burrada dices este animal. Así antes xa dixo os maricóns, non sei que. Agora xa rompemos aquí a... No, pero se nota que era con humor, home. Lind desta peli, non sei se o mencionaches, Lind desta peli que é basado nunha historia real. Sí. Sí. De feito, acaba dicindo, isto está basado nunha historia real. Levamos unha boa racha de historias reais hoxe, Pois a verdade é que sí. Evasión o Victoria, Invictus, Carros de Fuego, Olimpia, del Mundo, Carros de Richard Fuego. Jewell.
Alta fidelidade. Escuadrón Suicida. Cuadro suicida. Bueno, por min podemos pasar á seguinte película. Bueno, pues aí queda el peor equipo del mundo, que en inglés é Next Goal Wins. A min que pena que non a mantuveran o título, non? Porque seguinte gol gana. O seguinte gol gaña é como unha frase moi futboleira da rúa, non? De xogar o fútbol na rúa. De estar sí, o que mete o seguinte gana. De levar toda a tarde, hai que xogando, metendo 2000 goles cada equipo, ninguén levou a conta, hai que marchar para casa. Se fixera en Galicia sería Non vale furar. Non, Pero- Buah, non vale furar. Non vale furar. Non vale furar sería un Boísimo. título boísimo para unha peli de fútbol. Eso, mira, antes Por que non gravamos unha peli de fútbol na Galiza de xente que xoga a fútbol e se chame Non vale furar? había unha coña en que mira, que a mencionamos fora de micros, Días de fútbol, que tamén é unha película española dos 2000 acerca de, bueno, pois uns homes de mediana idade que Non digas recordan medianeidade, que me deprimo. que recordan que gañaron unha liga cando eran novos en infantís ou en alevins ou algo así, e deciden montar outra vez o equipo un pouco por reverdecer laureles. E mola porque teñen coñas desas, non? De que siguen un pouco xogando como cando eran nenos, non? De que un di que non vale que tirou a trallar, non? De cousas así. E foi moita gracia. Vamos a seguir. En fútbol, Un pouco distinto. pero o fútbol que se xoga cunha cousa que parece un ovo, non? Un melón. O fútbol americano que nos trae aquí Foucault. Sí, é o que pos americanos, os estadounidenses é o fútbol, que eles xa sabedes que chaman soccer ou como se diga, o que nós chamamos aquí fútbol de toda a vida de Dios. Pero eles, bueno, primeiro teño que dicir esta película que creo que se disfruta moito máis si entendes de que vai ese deporte, porque hoxe en día puxose bastante de moda, hoxe en día hai peña aquí que queda para ver a Super Bowl e tal, non é o meu caso, pero coñezo xente que sí. Mira, vou comentar unha cousa acerca disto, que a Super Bowl a día de hoxe é a xente fai watch parties, é un evento de pago, o sea, é unha cousa que tes que pagar se a queres ver. Os anuncios da O máis caro son os máis caros da Pero historia. refírome en España. Sí, en España. Se ti queres ver a Super Bowl, tes que pagar para vela e tal. Nos 90 era tan irrelevante isto que se daba pola galega. Como? A Super Bowl dábase pola galega nos 90. E de feito, se vades a YouTube, encontraredes algunha Super Bowl dos 90 na galega. Hostia. Que facedes esta noite despois de que facedes esta É que noite? eso teme- despois eu vi un do cacho- despois do moito programa. mellor que E isto descubrino porque me apareceu en YouTube e dixe, non podo creer o que estou vendo. E o tipo falando de, bueno, aquí primeiro down dos Bears, non sei que tal, eu flipando aí de increíble. Imagina o currante da galega nos 90 que lle din, tes que explicar isto. claro, é que Sin maior demos conta que esta película é do 99. No 99 en España nin Dios, Nin Dios. sabía. De feito non sei canto éxito tería aquí nese momento. Imagino que é unha peli que hoxe en día hai moita máis xente que pode entender porque, a ver, enténdese, pero por exemplo, hai moitas xogadas, moitas das tensións que hai joder, vexo unha película como Baixón ou Vitoria que xoga un partido de fútbol e eu entendo todo o tempo que está pasando no terreno de xogo porque un deporte que entendo. Mira, eu sigo sin Aquí entender cando é fora de xogo. Bueno, pero quero dicir, Unha regla no fútbol complicada. americano, o tema de, sabes, teñen unha portería, pero sin embargo, chegar ao fondo, tirarte co balón e que non te collan, xa un touchdown e vale 7 puntos ou algo así. Que en plan, isto é super absurdo, é como a bola de Snitch Sí. de Entendo antes o Quidditch Quidditch. de Harry Potter, claro, pero bueno. Entonces, hai moitas das cousas que pasan nos partidos que non entendes por qué. Hai un concepto que é unha palabra que di moitísimo nesta peli, polo menos na dobraxe española, que é o de audible, que eu non teño nin puta Porque idea do que están é. falando, eles teñen un sistema de telecomunicación a ver, hai un adestrador que é Al Pacino a pé de campo. Hai outro que vai como un técnico que vai preparando xogadas nunha cabina que eu cando empezou a película pensei que era prensa, pero non, porque está con un sistema de línea interna de comunicación con auriculares, se van falando entre eles planificando xogadas. Buah, están como facendo estrategia militar no campo de fútbol. Sí, no ano 90 e pico. Tamén é certo que eso préstase máis porque se vos dades conta os campos de rugby ata teñen numeración De fútbol americano. de fútbol americano, perdón, cada zona está como numerada, entón eu supoño que é un pouco como xogar ao xadrez, en plan, Sí, sabes? L7 claro. Bueno, se falar tanto do xogo en sí como da película, hai unha película de Oliver Stone que é un señor que, bueno, que entrevistou a Fidel Castro. aparte de eso e a Putin e tal, e ten un estilo como moi propio. A min cando fai, a min un tío que ten películas que me gustan moito como Platón, pero despois ten e algo que lle pesa nesta, sin ser unha mala peli, que ten demasiada estética ás veces videoclip. E esta película ten moitas escenas nas que parecen un auténtico videoclip, que incluso momentos que
como que cousas que pasan na historia pasa super rápidamente, como venga, vamos á seguinte escena, aquí fundimos a negro e pasamos aquí a un blanco negro que non ten moito sentido, cambio de escena e están noutra secuencia, tal, así un pouco raro, pero bueno, un equipo de fútbol americano que a dona é Cameron Díaz, que era a filla do anterior dono, que supóse que morreu fai pouco tempo, trasladoulle, entonces ela ten como ela como unha como a Homer cando lle regalan un equipo de fútbol americano. Los Broncos de Denver. Ela é como un tiburón de finanzas, no sentido de ela quere ganar, pero non porque teña auténtico amor polo deporte, sino porque ela quere facer cartos. Ela para isto, ela é un negocio este equipo. E o adestrador Al Pacino, sempre vou dicirlo ben todo o tempo. É Al Pacino que ten outra visión. Al Pacino foi xogador, Al Pacino leva 20 e pico anos de adestrador e ele é a visión clásica romántica do deporte. Gil dicindo que era futre. Entonces teñen esa tensión todo o tempo. De feito, hai unha escena na que o está falando cun compañero de equipo así diante dunhas copas, tal, en plan, vellos lamentables de que mal los jóvenes, e di un rollo que me parece que define moi ben a filosofía dese personaxe, que cando empezamos a botar publicidade nos partidos, a nosa xente e o público perdeu o foco, deixaron de importar xogar para importar todo o que había ao redor. Entonces perdeuse a esencia do fútbol, digamos. Entonces eles son como odio eterno do fútbol moderno, pero no sentido do fútbol americano. Eles son como paladíns da última época. E no equipo tamén hai esas tensións, porque hai xogadores moi veteranos, por exemplo, Dennis Quaid fai aquí dun xogador que ten casi 40 anos, está físicamente xa moi gastado, como penúltima tempada tense que marchar porque está con rollos para dor, ten molestias crónicas nas costas, tivo unha contusión, claro, e a vez aparece Jamie Foxx, que daquela esta película tiña 20 e pico anos ou 30 como moi, o sea, un tío bastante novo, que é como a estrela en ascenso do equipo e o que lle está facendo sombra. Entón, a película por unha parte é unha película moi coral, de feito hai moitísima peña famosa facendo Canto dura? Casi 2 horas e media, 3, facendo cameos, porque o prota é Al Pacino, pero está acompañado por Cameron Díaz, pero está Dennis Quaid, está Jamie Foxx, aparece hai un cameo de Oliver Stone, hai un cameo de Charlton Heston casi ao final da película que se vas facer pis pérdelo, e en plan, hostia, Charlton Heston de verdad. Bueno, pero Jamie Foxx James Woods no 99 non era tampouco. No, pero que dicir, o sea, hai moita peña moi mítica que James Woods, por exemplo, que fai papéis ni siquiera moi grandes na peli que dis, que dispendio de cartos aquí en cachés. A película non está mal, a película repasa casi unha tempada inteira. Eu pensei que era unha mítica película ambientada nun domingo, de feito. Pensei que era a mítica película que todo nun día, pero non, porque o nome da película ven dun dito que é un domingo calquera ganas ou perdes, que é como o dito que teñen no equipo de, pues, o fútbol é así, non hai enemigo pequeno, 11 contra 11, tal, vale. Nese caso fútbol americano. Entonces, dai ben o nome e repasa toda unha tempada con altibaixos deste equipo, no que está por unha parte esta filosofía do fútbol antigo de Al Pacino, máis a filosofía de quero facer cartos, incluso presiono ao alcalde con que se non para mí recordo moito Riazor, con que se non me reforma o estadio, que me piro pero non a Albuquerque, que me piro a onde din, eles están en Miami na peli e amenazan con marchar pues hasta creo que a Los Ángeles ou así, que lles ofrecían un estadio novo. Pero tenche que recordar en todo caso a Balaídos, non a Riazor, non? No, pero digo por este Cristo que tiveron este ano o Concello Sí, de a ver quen co club, pola reforma do estadio, polo convenio de usos do estadio. Vale, eu digo porque hai uns anos sí, Bouriño quería marchar ao cerca de Vigo. Sí. Notase que neste podcast eu non tomo nin partido no derbi galego, xa que podo rajar de todo o mundo, teño inimigos en todas partes. Bueno, a peli esta non está mal, a mí fíxome reflexionar sobre dúas cousas principalmente. Unha, os equipos de fútbol americano son tochísimos, porque entre titulares e suplentes, é verdad que eso parecía un exército, debía haber 40 xogadores no equipo, unha animalada así, non sei canta xente aí no campo, pero entendo que un deporte moi físico, no que as lesións deben ser comuns e debes ter un cuadro de deportistas moi amplo. Porque xa solo vendo as coberturas de... O sea, o vestuario, de verdad que aí había 40 ou 50 tíos no vestuario. Despois hai escenas moi graciosas como Cameron Díaz indo a saudar os xogadores e algún en bolas, pero plano xeral, a pirola do tipo colgando, dando llamán, que tal, jefa, así un gran partido, todo así, que como LOL, Oliver Stone.
E despois, a mitad da película son juergas que se corren os que eso non é mi futbolistas. mano. pero un rollo que a mitad da película é cocaína, prostitución e macrofestas, que eu digo, a ver, supoño que máis ou menos o deporte profesional de élite debe ser así, pero non sei, aí é como que Oliver Stone se recrea demasiado en todo. É a mítica película como de un home medianamente honesto, que sería Al Pacino, medianamente, porque o personaxe A ver, tamén é Al Pacino. é Al Pacino, que cal nunca é limpo ao 100%, no medio dunha auténtica Sodoma e Gomorra futbolística. Entonces, para mí é unha peli moi excesiva. Todos os personaxes son moi antipáticos, todos os personaxes teñen axendas ocultas que che fan que non che caian ben, porque por unha parte Jamie Foxx é un puto flipado e que trata fatal a súa parella e que non sei que. James Woods, o médico de equipo, un auténtico fillo de puta que oculta información de saúde aos xogadores para que non deixen de xogar. Cameron Díaz é unha chunga que se quere levar o equipo a outro sitio porque non lle dan cartos. Al Pacino é un señor que se emborracha coa estado de depre e chama a súa exmuller e dille que se viu as fotos da neta e que por que nos divorciamos. Como amigo de Fer. Sí. Polo que teño entendido, de todos xeitos, todos estes excesos ocorren na NFL, no mundo do fútbol americano. En especial, gustaríame comentar o que decías de James Woods, do médico. É ben sabido que os médicos da NFL esconden información acerca da gravidade das lesións. É un deporte moi agresivo, o fútbol americano, e as proteccións que levan non son dabondo para protexer. Hai unha película, de feito, protagonizada por Will Smith, que se chama La verdad duele, que vai precisamente do médico que decide falar. É como se chama en inglés? En inglés chamase concussion, que é como contusión. Sí. Que é precisamente do médico que decide falar, non? Decide falar en plan de as lesións cerebrais que teñen os xogadores. Sí. Entón isto é unha, quero decir, non é unha cousa, non é unha ocorrencia do Oliver Stone, onde quero chegar. Isto é unha cousa que unha realidade que seguramente Oliver Stone está intentando denunciar na película. Bueno, pola miña parte é unha película moi longa. A mí non me aburriu, parece unha peli entretida, pero creo que aí se disfruta moito máis se coñeces o deporte, porque entón podes entender moito mellor o que está pasando no estadio realmente e por que se acaba. É unha peli para que tens que estudiar. Non, que tens que ter polo menos un pouco de control sobre o deporte. E pois hai outro tema, cando decías as proteccións, a ver, isto é un spoiler, pero non é un spoiler porque non ten ninguna importancia na trama, pero hai un partido a un xogador rival perde un ollo, sale un ollo da conca do ollo. E se ve no campo, é verdade. E vestido no campo. E eu digo, pero eso pode pasar de verdade nun partido de fútbol americano? Porque, ainda que, a ver, levas o ollo exposto, pero estás no fondo dun casco e non che veñen aí cun bolígrafo a meterche no ollo. Que mellor a propia protección. Pasa man desnuda. A mellor a propia protección foi a que se meteu no ollo. Non sei, mellor que collen o ollo, meten yo nunha neverita destas para tal, pero se ollo podes volver a poñer aí, non creo. Verá medio equipo, o sea, verá medio campo. Claro, que é unha imaxe como super gratuita, super grimosa. A máis, nin siquiera ves a xogada que a causa, porque este rollo que ten Oliver Stone de videoclip, de pronto a cámara falla así un xiro raro e ves que están atendendo un tipo, de pronto ves que está sangrando, pero pensas que te la cella aberta, de pronto hai un ollo tirado no chan. O PNJ de Skyrim de yo era un aventurero, pero recibí un flechazo na pierna. Rodilla. Pois aquí era, bueno, eu xogaba a fútbol americano, pero saltoume un ollo. Bueno, teño que dicir esta película que, sin ánimo de facer spoiler, pero ten unha resolución que me chama moitísima atención porque empezan os créditos e ti pensas que xa acabou e de pronto hai como unha escena non pos-créditos, sino durante os créditos, que están saindo os créditos, pero a peli continúa, que é importantísima para o final xeral, para dicir o que como acaba, pero que se te levantas cando empezan os créditos e quitas a peli xa non a ves. Eu estive a punto de quitar, eu chamado créditos, pero vin que seguía, que empezan a aparecer personaxes e que era unha escena e dixen, pois deixo. Nada máis. Poder haber, non ten fallo tampouco. A min a verdade é que me gustou, aínda que son un ignorante de fútbol americano, pero bueno, eu sí, a min e ademais seguramente moita xente viu sen ter visto a película e lle chegou algún tipo de vídeo viu en YouTube ou algo así o speech o discurso que dá no medio tempo Al Pacino, non? Os xogadores é como a parte seguramente máis famosa da como as de salvar o mundo pero en xogar. Sí, un rollo así unha desas de... que chámaselle informalmente o discurso de pulgada a pulgada, non? Porque é unha cousa que di moito, porque o fútbol americano vai diso, non? De avanzar metros
A ver, Fer, tú que deporte coñaro nos trouxeche agora? Eu trouxen unha cousa un pouco especial, porque estamos falando ata agora, os Xogos Olímpicos que empezan agora son evidentemente os Xogos Olímpicos de verán, pero tamén hai Xogos Olímpicos de inverno, non? No que hai as competicións de esquí e todo isto. No, pero iso é un spin-off. Eu estou moi orgulloso de traer hoxe aquí un clásico da sobremesa, das pelis de sobremesa, como é Elegidos para el Triunfo, que por este título seguramente a xente non se dé conta de calé, pero se vos digo que é dos xamaicanos que montan o equipo de trineos, seguramente máis de un xa lle sone un pouco. Esta peli é unha peli de 1993 que unha vez máis fala dun feito real que aconteceu nos Xogos Olímpicos de Inverno en Calgary no ano 1988. É dicir, solamente 5 anos antes de que se fixera a peli. E trata de... Bueno, a peli empeza con un americano interpretado por John Candy, por certo, porque esta peli é unha comedia. La salchicha peleona. La salchicha peleona. Interpretado por John Candy, que é un home que era un corredor de bobsleigh, o bobsleigh, son estes trineos que se tiran por pistas que parecen parques acuáticos conxelados. Sí, por rampas. Non sei se sabedes o deporte que me refiro. Non me dou Sí, conta. tírase por unhas rampas. Sí, son unhas rampas, así curváceas. eso, pero son como circuitos que xiran e tal. Non é a Ten rampa pinta, dos esquís. ten pinta de perigoso, De feito, ten morto xente, cousa así, sí, porque hai varias modalidades. Hai o individual que se tiran como se fora unha táboa de planchar, tal cual, entón van a peito descoberto. E logo hai o gordo, que parecen... Un amigo meu describiunos como coches do F0. Que son como unha especie de cohetes no que se meten os tipos e van xirando e tal. Tú ves o deporte e dis, isto non pode ter ciencia, isto colles o trineo, tiraste por aí e xa está. Pero non, porque polo visto tes que frenar, tes que saber como tomar as curvas, o sea, hai que manobrar. Sí, tú e eu espetámonos na primeira. Sen dúbida. E cando vas ademais en equipo, nos estes que van 4 metidos, teñen que compensar o peso dun lado do outro. Exactamente. Así que ten traballo en equipo. Non, ten pinta de ser un deporte complexo e curioso. A cuestión, este señor competía nisto, gañou unha medalla de ouro nunhas Olimpiadas, pero nas seguintes Olimpiadas que volveu a gañar o ouro, descubriron que fixera cousas ilegais, que fixera trampa e quitaronlle. O tipo vive un pouco retirado, o sea, vive un pouco amargado por aquilo, pero como que ao final tamén tivo un retiro dourado en Xamaica, non? O tipo vive ali en Xamaica, adícase a temas de apostas e cousas así, como se fora corredor de apostas, un rollo así, é do que vive el ali. Total, que hai uns xamaicanos ali que saben que este tipo que foi deportista disto, pois está vive ali, non? Estes tipos son moi aficionados ás carrilanas. Porque polo visto hai carrilanas en Xamaica, que son como... Ai, por favor, o galego que foi a Xamaica. Hai como unha competición de carrilanas que se tiran con carriños feitos polas pistas de terra monte abaixo. Non? E os tipos descubren o tema dos bobsleighs. Como se chama o pueblo? Esteiro. Novo Esteiro. Descubren as carreiras de bobsleigh. Esteiro Town. E a un deles ocórreselle, tío, temos que facer isto e ir aí representando a Xamaica os xogos de inverno. Vamos falar co tipo este. Que este sabe. E van falar con ese tipo, e claro, o tipo pensa que están tolos, non? De como vai competir Xamaica en deportes de inverno. Eso é unha tolería. Pero logo o fulano primeiro veos correr, porque en Xamaica é un país que, pese a ser tan pequeno, ten moitísimas medallas de ouro en 100 metros lisos. Hai que andar moito, debe ser tan pequeno. Teñen moi boas condicións xenéticas e moita cultura, ademais, das carreiras de velocidade. Entón, os tipos estes que se carrilanas son uns sprinters da hostia. Un deles, de feito, tratou de chegar aos Xogos Olímpicos de Seúl, pero non o conseguiu, pero é como un atleta. E el ve que son moi rápidos para esa rincada que necesitarían co trineo, sí. E ven que se lles dá moi ben o das carrilanas. E non hai fallo. E di, pois que carallo, vamos a intentalo. Son of a bitch, I mean. E os tipos, bueno, pois intentan entrenar en pistas de terra ali cuns trineos feitos un pouco made in feito na casa, que se adoita dicir. Con carrilanas.
con carrilanas, con esas cousas, tratan de conseguir financiamento, todo o mundo ri deles, todo o goberno non quere saber nada deles, en plan de, pero onde ides? O Comité Olímpico Xamaicano, en plan de, mira, xa bastante gastos temos para mandar os que corren, vamos mandar aquí a Canadá un cotrineo a faceros un normal. Entón aí teñen como moitísimos problemas, pero isto non creo que sexa spoiler, finalmente conseguirán formar un equipo e conseguirán presentarse aos Xogos Olímpicos de Calgary, en Canadá, no 1978, coa bandeira xamaicana, que eu sei que foi a primeira vez que ocorreu na historia. É unha peli, non é un peliculón, nin moito menos, unha peli moi lixeira, pero é unha peli de moi bo rollo. Dá para darnos un programa para películas de carrilanas. Ostras, ten que haber, ao final. A verdade é que é unha peli de moi bo rollo. Eu recomendo vela así unha tarde tonto, incluso mentras comedes ou mentras almorzades, o que quere a historia. Había un capítulo dos Simpson de carrilanas. Sí, o campeón de non sei cantas carreiras que ao final era un neno. Direi, para concluir isto, que isto ocorreu na realidade e desde entón pero con xente fea. E desde entón Xamaica compite en bobsleigh nas Olimpiadas de inverno. E adestran con carrilanas. Eso espero, a verdade. Non sei se vistes esta peli, por certo. No, tío, ahora apunto por verla. A súa existencia para nada. Pois para min é mítica de despois de comer na tele. Vina bastantes veces, a verdade. Bueno, pois aquí está a representación de deportes de inverno. Aquí vedes que estamos cubrindo un abano pois exhaustivo, non, de deportes, e unha vez máis volvemos a cambiar de deporte, pero unha vez máis volvemos, como non, ao deporte rei, unha vez máis, verdade? Fútbol. Sí, además vamos a cine de barrio. Vamos a repasar un pouco. Por favor, películas. Aquí cortinilla de cine de barrio. Vou comezar por Los Tres de la Cruz Roja, unha película española de 1961, protagonizada por Toni Leblanc, José Luis López Vázquez e Manolo Gómez Burr, no que son tres colegas que son uns flipados do fútbol, van ao estadio, teñen un amigo dentro do estadio que traballa de porteiro e vai saindo afora a decirles por marcou gol, pero de porteiro de Bedel ou de porteiro de fútbol? No, de Bedel. Cando pasa algo sale para fora e dilles marcou tal persona. Pero tipo liga dicindo, no, son porteiro aquí no estadio do local. Creo que é parte dun dos chistes. Hai outro que é que simples son, macho. Sí. Hai un que é fontaneiro, non? Entón dille unha das clientas. Teño a ducha rota, podes pasar a ver o que lle pasa? Xusto, si estropean as tuberías todos os sábados, porque é a única clienta que ten televisión. Vamos, entón descubren que a Cruz Roxa ten xente traballando en diferentes sitios, no teatro, no tal, e nos estadios. Entón tiran desa españolidade picares que dice, vámonos a matricular na Cruz Roxa para ser voluntarios e así vamos pasar gratis a ver os partidos. Entón, toda a comedia española é eso de intentar pasar gratis a ver os partidos e de como en realidad pues, non lle sale tan ben e os mandan a vigilar carreteras ou como moito ver un partido de toros, iba a decir. Esto como no Simpson cando van ao sitio que era como un parque temático da historia de Estados Unidos e que están na batalla non sei que están vendo polo muro subido ese un tipo aqueles nenos queren aprender gratis. Que ten de curioso? Ten de curioso que nos presentan unha Cruz Roxa como algo supermilitar. O sea, non sei se a Cruz Roxa nos seus primeiros anos tiña escalafóns militares e había... No, pero España no 61 o mellor había algo que estaba baixo xurisdicción militar ou algo así. Antes comentábamos que eu recordo que os obxectores de conciencia podían facer a mili na Cruz Roxa, non sei se na Cruz Vermella, vamos, non sei para xente moi nova, antes había unha cousa que se chamaba mili, que era un servizo militar obligatorio. Había o que se chamaba obxección de conciencia. Tamén comentamos unha cousa moi curiosa, que antes
obxección de conciencia era algo super de esquerdas, que pasabas de irte a facer a mili aínda que foras preso, agora un obxector de conciencia é un médico malo que non quere practicar abortos ou poñer vacunas. E tamén che digo unha cousa, é verdade iso, e tamén che digo unha cousa, Fuco, que ti dice para a xente nova, para a xente moi nova, igual o descubren eles mesmos, non hai que explicar tal como está o mundo. A lo mejor viene unha sorpresa. O mellor. Bueno, chavales, pues nada. Es como un campamento moi largo. Tamén teño que comentar que en España non a vin, pero se inventou unha película que se chama Las Ibéricas Fútbol Club. Las Ibéricas FC. Esta vira é un cacho en cine de barrio, realmente, hai tempo. Sobre unhas mulleres que no anos 71 se apuntan a xogar a fútbol e descubren o reaccionaria que é a sociedade contra unhas mulleres que xogan a fútbol, que é cousa de homes. A peli, eu recordo moi casposa, pero hai que recoñecer que tocar, aínda que sexa de refilón o tema, estando Franco vivo, ten o seu mérito. Eu creo que era programa no momento. Pode ser, a verdade. Pero claro, pasaron moitos anos. O mellor volve a ser progre en 20 anos. Sí, Oye, como pues van mira. as cousas. Tamén se fixo unha peli que non din conseguido, que se chama La Batalla del Domingo, do ano 1973, protagonizada por Di Stéfano. Sí señor. La saeta rubia. E a última cousa que coñecín de humor relacionado con fútbol é a adaptación dos libros infantiles que se chaman Los Futbolísimos, protagonizada por Fernando Tejero, Joaquín Reyes e Toni Acosta, que é un equipo de nenos de fútbol que pode quedar sin o equipo porque alguén está saboteando os árbitros, botándolle soníferos no café e quedanse todos dormidos mentres arbitran os partidos. Ostras. Que, Dios mío, que plan maléfico para dominar o mundo, Bueno, libros de nenos, entendo, los futbolísimos. Sí, tuvo moito éxito. Sóname te los visto, Son librerías dos- e cousas así. 2007, 2008 foi cando tuvo gran tirón. Se permite xa por engadir, xa que estamos listando o que coñecemos de fútbol, a saga Gol. Ai, tamén a vin. Bicho a saga Gol, en Vin a serio. saga Gol, o que pasa é que non a metí na escaleta. Porque son unha mierda. Son unha mierda. Oye, pero a primeira... Mira, vou vos narrar a primeira escena da sala Gol. A primeira escena da saga Gol é uns mexicanos. É unha saga que se chama Gol. Non, Sí. non é, non En se chama función do saga. país, chamase Gol. Hai algunha que lle puxeron Gol. Gol, golea como pueda. Total. El a hijo de primeira Gol, escena la da novia saga de Gol. A primeira escena da saga Gol é un grupo de mexicanos cruzando a fronteira e un neno pequeno que leva un balón de fútbol se lle cae e o pai dille, déjalo, é solo un balón. E empeza a película. A partir de aí pensai o que queirais. E é unha, teño apuntado, o sea, porque o mirei, é unha das poucas películas que ten a aprobación da FIFA para falar de equipos de verdade. Sí, de feito, en Gol 2 sale todo o Madrid da época. De que época é? Pois debe de ser do 2007 ou 2006, unha Sí, cousa así. Non coñezo esta saga pa nada, tío. No, é que sorpréndeme que saindo o Madrid non fose famosa en España. É que Eu é mítica, é baixo presuposto. sí, é mítica peli de que eu coñezo porque porque a vin no videoclub ou porque a Sí, vin en sí. internet que alguén falaba dela, pero Debeu non, de salir en VHS directa. sí, non O sea, recordo. a pasta que gastaron é en cambios de futbolistas. Eu non recordo no cine, nin que houbera campañas, nin nada, e sorprende moito saindo Está gratis en Beckham, YouTube. Melguera e todos os de Madrid da época. Está gratis en YouTube, polo menos a primeira. Pois mira, como é Eso que aforras. o rollo. Se eres masoquista, tes ganas de ver unha peli que se chama Gogol, Por certo, vai en xeral, como dicía aquí a corte, dun mexicano pois que chega a ser xogador das grandes ligas en Europa, pois Hostia, non metemos esa que non metemos. Quero ser como Beckham. si, non a vin eu. mira, tiña- Teme moi tiña mítica, tío. listada, pero digo, non chega. pinta un pouco de rollo. Son o que menos lle gusta o fútbol e o que máis falou de fútbol neste capítulo. Que tal, quero ser como... É verdade que foi moi mítica no seu tempo. Foi unha peli mítica no seu tempo completamente olvidable. Xa, a ver, é mítica porque toca un tema que no seu tempo era valente, supoño, non? Porque E protagonizado por unha rapaza. é unha rapaza india, non? Que quere xogar Sí, ao fútbol. sí, sí. Drama familiar... Bueno, a ver. O... Era francesa.
Era inglesa, creo. Era inglesa, se soname. inglesa, vale. Non, demasiado cine francés. Eu vin o soño de Jimmy Greenwald hai anos, que tamén é de fútbol e tamén é inglesa, que é dun neno que ten moito talento, pero que bloquease cando o ve xente xogar. A gracia que ten esta peli é que, claro, o neno sufre bullying porque daquela, nos 2000, o Manchester City era unha mierda e o Manchester United era a hostia. Eso quería decir como cambiaron as tornas, Como cambiaron as tornas, bueno, que o contrario agora Creo mesmo. que podemos pasar ao baloncesto, non? Podemos pasar ao baloncesto, Sí, señor. pero vamos pasar a... bueno, no, espera. Vamos pasar ao baloncesto con Fuco primeiro, porque eu tamén vou falar de baloncesto. O baloncesto máis callejero e máis canalla. Bueno, eu vou falar dunha película. A verdad que estivemos pensando a todo momento se incluir esta ou se incluir unha tribu na cancha, porque non había tempo para todo. Sí. E pensamos E son relativamente parecidas. que película chorras sobre baloncesto dos anos 80-90 podemos meter para abrir este último tramo sobre baloncesto. Cal votaría máis veces na tele? Aquela época e aí. E ao final, pois collemos a que nos pareceu un título máis chorras, como é os brancos non a saben meter. Que teño que dicir que a versión original inglesa, anglosaxona, chámase White Men Can't Jump. É dicir, non poden saltar. Pero No, se lle podes meter un chiste sexual polo medio. Claro, porque fai referencia a que o protagonista, Woody Harrelson, os homes blancos en xeral non son capaces de meter un mate. É dicir, de meter anotar quedando colgado do aro, saltando o suficiente como para A epicidade. o aro, con a xogada moi mítica da NBA, dos O mellor o xogadores tipo este tan negros. alto español sí que o sabe facer. Home, a ver, os profesionais saben non facer todo. Claro, incluso os xaponeses, tal como vimos en Slam En Dunk, Slam Dunk, sí, señor. mitiquísimo manga. Bueno, pois esta película dos blancos non a saben meter está protagonizada por dous pesos pesados da actuación, como son Woody Harrelson e o vampiro Bo, é dicir, Wesley Snipes, eu creo que a única película que eu coñeza que están os dous xuntos. E teño que dicir que son unha parella que ten bastante química. Eu de Wesley Snipes flipame a peli na que se entreviste. Sí, Outra vez falamos esa película unha vez en cada podcast, máis ou menos. Algún día falaremos en que condicións vimos, en que esa situación película. vimos esa película Fuco máis eu. E o revuelo que causou. Pero hoxe certa non é comunidade. ese día. E esta película de Os blancos non a saben meter é de baloncesto, pero máis ben de baloncesto de pachangas, callejero. Non son equipos estándar, non son equipos completos, son as míticas 2 contra 2 que todo o mundo temos xogado algunha vez, incluso en media cancha, en competicións de rúa completamente non oficiais, etc. E isto é un branco, Woody Harrelson, que é un tipo así que non ten oficio nin beneficio, solamente un tipo que lle gusta o baloncesto e que lle máis se lle dá ben, e que quere ser como as súas maiores estrelas, pero que é un tío que lle debe bastante pasta á mafia por unha compraventa dun tema que saliu mal, tal. Entón, necesita conseguir cartos urxentemente. E un día chega a cancha onde están así os máis chungos do barrio, digamos, e os mellores xogadores, que ali están liderados por Wesley Snipes, que o mítico xogador chuleta que é o puto amo, tal e cual, non sei que, a ver, Blanquito, jiji, jaja, vamos xogar. E resulta que o Blanquito xoga bastante ben. É dicir, non é un super pro, pero é bo. Entón Wesley Snipes, que tamén necesita cartos porque ten unha muller, un fillo e tal e cual, el ten como unha empresa de albañilería, el fai así apaños, pintura, reformas en casas e tal e cual, pero claro, nun traballo que non ten ese traballo sempre e que a veces non lle gusta como o baloncesto. Entón di, eu con este notas, que é blanco, ninguén sabe que ven comigo, que o coñezo, podo ir polos diversos barrios de Los Ángeles indo estes campeonatos extraoficiais a apostar ca peña, putear a peña pensando que va xogando rollo Lazarillo de Tormes, tal cual, rollo, veño sin compañeiro, mira ese Blanquito que está aí que xogue comigo, e que toda a peña, como vexo con Blanco que pringado non sabe xogar, vou apostar aquí $2,000, e ao final perden porque nos ganamos tal e levamos unha pasta. Entonces empezan con ese modus a operandi. mítica de empezar perdendo e dice, la revancha.
Claro, e a máis que co Woody Harrelson se pechega como que non o coñece, como que é así medio pringao e tal e cual, e depois é super puto vamos xogando. Entonces, a película empeza con ese rollo e vai, digamos, evolucionando a partir da relación entre eles dous e de como se meten, de como tampouco eles un co outro son demasiado de fiar e como se van metendo pois cada vez digamos en problemas máis grandes. Mentras que Woody Harrelson, digamos, que está perseguido pola mafia e ademais ten a relación ca moza gustoume moito porque ten unha relación como moi humana. A película esta, sendo unha comedia chorra dos anos 90, ten un par de cousas que me gustaron moito. Unha, que é unha historia completamente de perdedores, é dicir, acaba a película, e non che digo que acabe fatal, pero é como que non hai apenas unha evolución de personaxes, son tipos que ves que van seguir sendo uns mismos túzaros toda a súa puta vida, Sí. pero a veces, sendo uns perdedores, están tratados como con bastante cariño polo guionista, polo director, é dicir, xente que empatizas, ainda vendo, sabes, que non son ningúns angelitos ni nada por estilo, digamos que é unha picaresca que se che fai incluso entrañable. E a relación que ten ca muller está moi, a min gustou moito, incluso pasou unha película desa época, porque con todos os rollos que hoxe en día chirríen 30 anos despois neste tipo de narrativas, a tipa é bastante como a intelixente do grupo, é dicir, é a que ten pois quere sacar cartos dunha forma específica, quere cambiar de vida, quere que ela tope un traballo, incluso non quere que el este aí, quere que el tamén axude a ela a sacar un pouco mellor de sí, ni sequera que este aí sempre para cumprir os caprichos e nada polo estilo. O sea, ten un rollo así como bastante empoderante e tal. Da tensión que ten con ela, parte da trama da película vende aí e tal, e a min teño que dicir eso, que me gustou bastante, sobre todo gustoume máis do que esperaba por unha película así tan chorras deste rollo, que se me fixo entretida, que me gustou a relación entre Snipes e Woody Harrelson porque creo que tiñan bastante química en pantalla, e despois teño que dicir que, a ver, eu non sei se o guionista da película é branco ou negro, pero teño que dicir que o pasei teta cun dos chistes máis jodidamente racistas que se me poden ocurrir nunha película destas, que van ao barrio un dos barrios dos negros, non? Ali a retar uns tipos que están xogando, entón aposta moita pasta, apostan $2,000 ou tal, e tipo di, sí, vou por eles ao coche, entón vai ao coche, colle unha pistola, un pasamontañas, e vai a unha tienda que hai pasando na calle do lado e métese a atracar o tipo para sacarlle cartos para ir a apostar, e o tipo da tienda di en plan, mira, eres fulanito que recoñezo a voz de gilipollas que tes tal, non sei que, ao final pones a negociar e como que lle empeña a pistola para que lle dé os cartos para ir a participar, pero fai moita gracia o rollo de un tipo así negro de 2,20 metros, así super tal, así vou o coche polos cartos e vai o coche por unha pistola e un pasamontañas. Ser eso que me merca as cervexas todos os putos días. Eu estaba vendo a película e estaba dicindo, joder, isto é a cousa máis políticamente incorrecta de toda a peli, ou somos, sabes, ou vai haber aí algo aínda peor. Me parece moi bo, non sei. Eu pensei que me ibas a decir que iba a coller a pistola e marchar ca pasta que estaban apostando. No, é que moito máis épico rollo de vou atracar aquí a tenlo. Eu pensaba que ibas a dicir algo máis explícitamente racista. Pero, a ver, o rollo de o negro non ten cartos, colle unha pistola e vexe a atracar unha tenda. Pero non é un negro calquera, é un tipo que xa sabemos que está na mala vida, non quero decir que xa sabemos que é un delincuente, non. Non sei, a mí fíxome moita gracia. Eu recordo como unha peli divertidísima tamén. Era moi mítica esta cando botaban na tele. Sí, que esta sí que era mítica dos 90. Pero era mítica que fixeran sempre un comentario jocoso no periódico, en plan de los blancos non saben meter, tranquilos, va de baloncesto, non? E cousas así. Claro, é que é o mítico doblaxe que dice, en plan, a ver, non facía falta ningún a meter este chiste aquí, pero sí. Bueno, a ver, vamos con máis negros saltando, non ten moito máis que contar a peli realmente. Vale para botar unhas risas, completamente esquecible por outra parte, pero non está mal. Ten un remake que me parece que debe ser auténticamente terrible, non recomendo velo porque ten moi mala pinta. Só vou comentar unha cousa que cando se grabou esta película había un pouco de cachondeo de Woody Harrelson de cara a Wesley Snipes, porque polo visto Wesley Snipes non sabía xogar ao básquet moi ben. Woody Harrelson era bastante competente, entón hai un pouco roles intercambiados, un pouco aí de orgullo negro, pero como se vas tan mal sendo negro, non? Un rollo. Eres galego, non sabes cazar. Hai unha cousa que pero non é, eso non é da película en sí, sino da estética da película, que, joder, pa min, que, bueno, somos uns tipos que temos 30 e tantos e tal e cual, e verdamos anos 90, 2000, a estética da película é moi bella. Ti velos e dis, sí, joder, que pintas levas. Pero que hoxe en día a xente non va a empezar así outra vez. Sí, mira, e de feito non sei se está seguindo a Eurocopa, pero chamoume moito a atención que a selección española, a roupa que levan cando non están xogando, é dicir, o chándal, estas cousas, é
non é inspirada, é tal cual o que levaron na Eurocopa do 96. Seino porque eu tiña Atoparon nun armario. Seino porque eu tiña esa camiseta de España da Eurocopa 96. Vin un coe e dixen, hostia, como leva esta camiseta? E logo vin que levaban todos e cos chándales dos 90 de táctil. E dixen, joder, vaya revival se pegaron aquí. É que hai un pouco ese rollo. Eu creo que están volvendo os 90. Pero recórdame moito E la heroína. Recórdame como van vestidos as primeiras tempadas do Príncipe de Bel-Air. Sí, Con esta tal gorra cual, polado, tal cual, e tal todo cual. o rollo. Camisetas sin mangas, pero que parece que levas un saco e que se che ve todo o corpo porque a manga colgache por debaixo do peito, casi. Sí. Bueno, vamos a continuar a falar de baloncesto. Eu traio un combo aquí hoxe Dominicano. Palomita. porque vou falar das dúas películas de Space Jam. A primeira película. A segunda película. Space Jam 1, vamos a empezar por aí. A primeira de Space Jam. A única película de Space Jam. Un clásico dos 90, un clásico da nosa infancia que lle temos moito cariño, creo, os tres, non sei. Sí, ya poso neno de ahora, dice que mierda es esto. Que é moi curioso porque Pues nos menos da hora que se joda. Porque nos 90 tiñamos como equipos e xogadores favoritos da NBA baseados na nada, porque ninguén viu un partido da NBA nunca. Nesa época, que ibas primeiro? Probablemente botasen na galega despois do fútbol americano. No, que va primeiro. Tiñas que ter Canal Plus. No, na época de Jordan estaba cotizado. Primeiro, tiñas que ter Canal Plus e segundo, tiñas que levantarte ás 2 da mañá. O sea, tiñas que estar ás 2 da mañá experto para velo. Mira, Ningún neno. Cumplo 50% da premisa. Eu non cumplo 0 da premisa. Eu creo que Tiras os pitoños de Canal Plus, non? Sí, eu era que Para estarme dicindo que deixaban de votar porno para poñer baloncesto. Eu digo que eu estaba a media palla, dábame conta de que estaban a votar Mary Poppins. E dicía, joder, macho. É un pouco así, non? Desenfocaba os ollos e tal. A primeira película do ano 1996 ven un pouco é un pouco a maior gloria de Michael Jordan, non? Michael Jordan naquela época era o seu apoxeo. Eu patírame un pouco as datas porque non as mirei, non me acordo 100%, pero eu creo que cando está creo que lle falta somente un ano a Michael Jordan, que cando xa gana o último anel, non? E aí cando lle dispararon faltaba un día para xubilarse. E creo que Fai coñas con que se retirou para xogar a béisbol. O béisbol. béisbol. Vou explicar iso, porque eso pasou unha realidade. Sí. Ano 1996, nesta película xoga empeza con Michael Jordan amosándonos a súa vida de pequeno xogando baloncesto e dicindo que se vai retirar para adicarse ao béisbol, porque o béisbol el sempre foi máis de baloncesto, de feito, mellor baloncestista da historia, podemos dicir, pero o seu pai era un gran fan do béisbol. Sempre soñou que o seu fillo fixera carreira nese deporte. Entón, cando xa gañara, o sea, na realidade, non na peli, cando xa gañara como a 3 anéis ou algo así, decidiu retirarse e marchar a xogar o equipo de Chicago de béisbol, que creo que son os White Sox. E non me digas máis, era un paquete. Non era un paquete porque, a ver, o que cando ti hai que darlle unha pelota con un pau. Cando ti es un atleta do nivel de Michael Jordan, aínda que sexa por capacidades atléticas, vas destacar. Non era un paquete, pero o mellor tampouco era un xogador de primeira división. É dicir, era un xogador que estuvo como en ligas de desenvolvemento, que a xente que eu vin isto no documental de Jordan, The Last Dance, a xente que o viu xogar seguramente tería chegado ao primeiro equipo, pero non tería destacado e desde logo non tería estado entre os mellores da historia, como si que estaba no baloncesto. Que este é o motivo polo que xogou un ano para honrar un pouco o seu pai e despois regresou. Por capricho. Xogou un ano por capricho. Sí, todo o mundo lle ten aprecio porque era o mellor xogador de baloncesto. Pediu unha excedencia e deixaron. E todo o mundo en Chicago quería moito, ademais xogaba. Era un tipo que todo o mundo quería e dice, veña, pois xoga. A ver, eu se fora seguidor dos Bulls e se me pira o tipo para meterse a xogar un ano a béisbol, eu odiaría, en plan, pero tío. Bueno, é como si Galloso se retira un ano para presentar. Como cando Larry Roberts se foi para España e non lle facía gracia a ninguén. Pero ti pensa que este dalle os Bulls 2 campeonatos que os Bulls nunca gañaban nada antes, quero decir, o sea, é un pouco xa, como por eso, ya deixástenos vendidos outra vez, vamos volver ser nada. Bueno, o caso que a peli xoga con isto, non? Plantéxanos que el se retira para dedicarse ao béisbol, non? Neste momento. En paralelo,
Veñen uns extraterrestres. Están os Looney Tunes, Bugs Bunny e compañía no seu mundo e aparecenlles uns extraterrestres porque resulta que hai un empresario, hai un emprendedor intergaláctico, hai un empresario que é o dono dun parque de Que atraccións está xerando riqueza. que está ali xerando postos de traballo. Está aí no parque de atraccións, pero o parque de atraccións é como que a xente pois xa non lle ven. Xa se aburriu, e teño que buscar novas atraccións. Así que vou contratar os Looney Tunes. Os Looney Tunes. Vou secuestrar os Looney Tunes. Bueno, eu creo que o primeiro vai con idea de vinde a traballar para min, pero os Looney Tunes non queren e di, pois vos secuestro. Pero claro, manda uns esbirros, La libertad avanza. manda uns esbirros que non son moi, digamos que non teñen moito poderío, Son non? pequeniños. Son pequeniños. Que non acabaron cuarto de eso. Entón ali os Looney Tunes din, vale, retámosvos a Un partido de de baloncesto, porque claro, como son pequeniños e tal, e ten moi curtos os brazos, as pernas, din, bueno, isto vai estar chupado. Pero claro, estes tipos resulta que teñen certos poderes e certa tecnoloxía. Poderes do espacio. E o que consiguen é van ao mundo real, os partidos da NBA, e roubanlle as súas capacidades a xogadores de verdade Que son da despois época. incapaces de xogar unha pachanca. Quítanlles todo a súa calidade e despois son incapaces de facer absolutamente nada, son torpes a dicir basta. E convírtense. Ese foi o que me pasou a min, ves? Pero como Michael Eu Jordan era está xogando de baloncesto, pero un día aparece un puto alienígena verde raro, así que dei. Como Michael Jordan xa non está xogando baloncesto, pois non lle afecta, efectivamente. Claro. Eles convirten, non só adquiren as súas habilidades, senón tamén como o seu físico, pero como exacerbado, non? Parecense aos ao equipo de baloncesto que fan en Futurama para enfrentarse aos Sí, é verdade, aos Globetrotters. Aos Globetrotters. De feito chamase xa o equipo Monster, non? Porque ten esta pinta monstruosa. E como detalle aquí para a xente que lle mole o baloncesto, especialmente da época, un destes xogadores é Maxi Box, que é un xogador coñecido por medir solamente 1,50 m e pico da NBA, e ainda así fixo unha moi boa carreira na NBA, que al ten moito mérito, pois se recordades un do equipo Monster é como baixiño así violeta, pois é porque ese quedou co poder de Maxi Box. Total, que os Looney Tunes ven ao percal e deciden ir a por Michael Jordan para que os axude pois neste partido no que se xogarán a liberdade dos Looney Tunes. Esta peli ten moitos, tamén ten certos cameos, non? A parte destes xogadores, o que lle rouban os poderes, outros xogadores tamén que os que entrevistan e cousas así. Está o tipo de Parque Xurásico por aí. Sí, o tipo de Parque Xurásico con unha especie de axudante de Jordan que non o deixa en paz. Que tipo de Parque Xurásico? O gordo. Sí, non me acordo agora mesmo do nome. O informático de Parque Xurásico. Sí. Esa é tamén Bill Murray. Dennis Nedry. Esa é tamén Bill Murray como coleguita de Michael Jordan. Eu a peli recordo moi divertida, teñolle moito cariño. A xente que non a viu de neno pois ve un pouco estúpida, un pouco básica, pero a min pareceme que ten varias virtudes que logo veremos que non ten a segunda de Space Jam. E unha destas virtudes é non pedirlle a Michael Jordan, que non é actor, un rango dramático amplo. A Michael Jordan nesta peli está divertíndose. El está ali, veo aquí a botar unhas risas, rapta nos Loonies, ríe un pouco cos Loonies, eu que sei, pois mete unha canasta alegre, se chocalles os 5, non? Dá un discurso no vestuario e tal, pero non lle exixen estar preocupado, estar aflixido, estar angustiado, cousas así. Veo como quen vai ao hormiguero. Claro, entón funciona. Ti non ves que patine como actor porque non ten que facer moito. É un pouco como cando Schwarzenegger fai de Terminator. O que pasa é que non me compares a Bugs Bunny con Pablo Motos. Porque o único que non se parecen son uns enanos. Entón isto, unha peli que neste sentido funciona. Que teñen amigos formiga. Michael Jordan, que é un tipo que non é especialmente simpático, hai que dicilo, pois na peli dá certa sensación de bonomía, non? Non unha peli que non... Ten carisma na peli. Sí, eu penso que a fixeron moi ben. Está ben rodeado. Sí. Meteronlle actores polo medio. E dibuxiños. Sí, pero non queda nin de mala persona, nin queda de sobrado. E a dobrouse por actores profesionais, e Space Jam 2 meteron algún... Sí, non me é verdade, pero é verdade agora que o comentas, pero teño que dicir que non me desentonou cando a vin nese sentido en Space Jam 2.
Bueno, en xeral, é unha peli para nenos, é unha peli moi simple, pero eu penso que funciona e que dentro que coñece é unha peli que coñezo que sabe o que quere facer e faino ben, para min. Claro, vamos agora con Space Jam 2, que non se chama así, é Space Jam, a primeira Space Jam A New Legacy, un novo legado da Space Jam puta merda, a segunda. Que collen o, digamos, o sucesor de Michael Jordan, pois un novo contendente que aparece por ese posto de mellor xogador da historia, que é LeBron James, non? Entón, fais esta película con LeBron James. A película é ata certo punto semellante, non? De xogarse a liberdade da xente nun partido de baloncesto, pero isto vai de que un algoritmo digital que se utiliza pois en plan inteligencia artificial e cousas así, queda está un pouco enfádase, digamos, con LeBron James porque ofrécenlle este produto de inteligencia artificial a LeBron James, el di que é unha parida que non lle interesa, entón é como que se sinto ofendido e raptalle o fillo, porque o fillo está como moi metido en temas de programación e cousas así. Teñen como unhas ferramentas de digitalización, non rollo ciencia ficción, entón digitalízanos un pouco Digimon, un pouco Tron. Sí, métenos no... Non aprenderon que Tron 1 e Tron 2 mal e dixeron, vamos a ver Tron 3, ahora con LeBron. E métenos no mundo virtual, ollo, de Warner Brothers. E por eso, a través dese mundo virtual, acaba no mundo dos Looney Tunes. Entón, este algoritmo, pois un pouco como que lle come a orella o fillo de LeBron e acaban tendo un partido de baloncesto no que se xogan, digamos, a potestade do fillo, o apego do fillo, e a vez tamén a persistencia do mundo dos Looney Tunes. Esta foi a peli que foi criticada polos fachas porque a Lola Bunny lle quitaron tetas. Sí, pero bueno, que penso que eso non merece nin comentario, verdade? O rollo de, non me podo facer unha palla que coella. Outra película que fracasou por woke. Get woke, get broke. Cale, esta película o que ten varios problemas, para mí moi inferior a anterior. Aínda así penso que para os nenos podelles funcionar, que lles pode divertir e pode ser unha boa peli para empatizan máis con claro, esta que a anterior. A ver, eu iso tamén que pensei, dixen, a ver, igual que unha que dicías ti antes, unha persoa que non viu a primeira de neno e de adulto non lle di nada, pode ser, porque claro, está evidentemente por motivos obvios vina de adulto, pero que eu ata vin máis gastada, porque a primeira é moi original, e esta segunda intentan facelo co rollo para a xeración artificial, Fortnite, tal e digamos. cual, pero sabes, unha película que tamén intentaron meter un rollo moderno e foi non ten nada que ver, pero a vez ten que ver. Acordamos de todo de Solo en Casa, a primeira que é un neno tal, a segunda que pois en Nova York, e pois é unha terceira que xa non é Macaulay Culkin, que é un neno que hai un chip que buscan uns espías que non sei que, e un radiocontrol. E é unha puta, quero dicir, a primeira de Solo en Casa, evidentemente non é un peliculón, pero unha película que botas son as risas. A terceira é unha mierda en que quixeron facer guai con ese rollo moi do ano 2000 de tecnoloxía, un chip, un non sei que, tal e cual. E eu creo que é o mesmo que lle pasa a esta de Space Jam 2, que se pasa de flipada. Eu vouche dicir que problemas lle vexo eu. O primeiro é, antes falaba de que a Michael Jordan non lle piden moito como actor. Aquí sí que lle piden moito a LeBron. É un desastre. Sí. Pero é un desastre non porque LeBron o falla mal, pero porque LeBron non é actor, joder. Entón, claro, pídenlle pasta en formadores, estar preocupado, estar dubitativo, estar... Sí, porque aquí hai trama familiar que non había no original. Claro, porque é unha trama familiar. Joder, porque o tipo está pelexando polo seu fillo e ten que decatarse de que, joder, que fun malo como o fillo antes, fixen o meu fillo mesmo que me fixeron a mí de pequeno, que non me gustou. Claro, ten que expresar... Cando a esencia de Space Jam é pasalo ben. Sí, e ademais, se vas ter un tipo de protagonista que non é actor, non lle podes pedir, porque, claro, ao final acaba facendo cousas como estou enfadado, pero claro, tampouco quero pasarme con LeBron, e que non lle deberían de pedir iso. E despois outra cousa que vexo é que é unha peli terriblemente corporativa, no sentido de que parece un anuncio de HBO Max. O sea, é Warner fardando de catálogo todo o rato, porque esta é a inteligencia artificial de Warner Bros., que che dá todas as cousas que ten Warner Bros. Así que te metes aquí, mira, digitalizámoste e metémoste con Harry Potter, con Superman. O contrario da película de Chip e Chop, que sí que tiña todo o mundo de Chip e Chop,
pero era gracioso. Sí, esta ten unha parte moi pequena na que me funciona, na que me parece divertido, pero o resto do tempo pareceme un anuncio moi longo de HBO Max. Eu creo que é unha das Para pelis mí unha peli innecesarias. Sí, é innecesaria, é cargante. Eu Porque, que quero diste, dicir, o Lebron aproveitar unha nostalgia mal. Que me gusta? En que momento digo que isto funciona? O de tirar de referencias a outras franquicias de Warner. Funcioname pois cando Bugs Bunny descubren que está solo porque todos os demais marcharon a traballar en outras franquicias de Warner. Entón, cando os van recoller, pois é moi gracioso ver que o cazador, que o cazador non, o Yosemite Sam o das pistolas, que é o pianista de Casablanca agora, non? E ves aí Casablanca pero con Yosemite Sam, eso ten gracia. Que a bella, a abuela é Trinity en Matrix, e teñen que sacar a peli de Matrix, ou a que máis gracia me fixo, que Elmer o cazador, o calvo de Mini Joe en Austin Powers. Non aparece Austin Powers, aparece esa escena de Austin Powers. Non me acordaba desto. Sí, pero a ver, para min aí o problema é o síndrome de Jurassic World, por exemplo. Ti fas unha película original que funciona, que é graciosa, con uns contidos moi específicos, e para a secuela como que tens que buscar, sabes? Ten que haber bichos modificados xenéticamente porque ten que haber bichos moito máis grandes e mortais tal e cual. Pois aquí é igual. Se fixeras a mesma película, 50.000 franquicias máis, ten que haber unha inteligencia artificial, porque agora ten que haber unha inteligencia artificial en todo. Se fixeras a mesma película con que veñen uns extraterrestres e secuestran a LeBron James... Claro, tío, bicho con rollo de os alienígenas volveron a outro planeta despois de ser derrotados e dixeron, pois esta vez vamos ganar e vimos con un super equipo tuneado de toda a galaxia de baloncestistas. Ou cambias o deporte. E tamén hai un problema bastante gordo que é que LeBron James queda fatal nesta peli. O sea, porque poñeno como un pai malísimo que vale, que despois se redime, que despois se redime, se dá de conta que foi un mal pai, pero tío, hostia, é que en cambio o outro poñeno como un super pai, claro, preocupado. Hai uns 5 minutos de escena, este é a miña familia. Bueno, onde estará papá? Non está con Bugs Bunny. É que eu non entendo nin como se prestou a iso, porque é como que a ver, explico rapidamente, é como que o pai de neno tuvo unha mala experiencia porque nun partido está xogando a Game Boy, aos videoxogos, e se despistou e por iso perdeu un partido importante e o entrenador berroulle. Entón el quedou sempre con iso de que os videoxogos mal e o baloncesto ben. E cos nenos aplícalles iso. Ten un rapaz que lle gustan os videoxogos, pero non só lle gusta xogar, tamén ten moito interese polo desenvolvemento polo desenvolvemento de xogos, todo iso. E o pai está, non, deixo os videoxogos, xogo básquet, é obligatorio. E claro, non é este rollo de... É un guión boomer completamente. E ademais non é este rollo de que o pai non se está dando de conta de que o neno que lle gusta isto, non. Porque é como que, pero papá, que a min gustan os videoxogos, non o baloncesto. É unha parida, xogar o baloncesto. Hostia, tío, eso xa é... Os meus collos... Hai experiencias parecidas no Star System americano de pais terribles. Non sei vas a estudiar abogado? Non sei se sabedes que Arnold Schwarzenegger, cando os seus fillos deixaban a roupa por aí tirada en vez de botar a lavar, puñalles lume. Joder. A roupa ou os fillos? A roupa, joder. Pero en plan, deixei aí a miña camiseta favorita porque foi unha piscina e xin la aquí tirada no salón e queimoume, papá. Non, joder, non había ninguna necesidade de facelo tan difícil de empatizar con él, non? Porque é un tipo que di, joder, que se joda este tío. Como non vai ir o neno co algoritmo? Coa inteligencia artificial se este tío o trata tan mal, non? Si o algoritmo é o que sabe facer é darche as cousas bonitas que queres oír. Puideron o facer moito máis como que el pensa que o seu fillo quere xogar ao básquet e non se decata de que o que quere é outra cousa. Pero non, aquí está se decatando su dei os huevos. Si, eu acórdome que era bastante gilina a peli, Lebron. Entón, claro, é un pouco complicado. Despois eso, é que é demasiado corporativa. A mí recordoume un pouco, sabes a que? A Matrix Resurrections. Pero porque é un gusto, sabes? Porque pero recordoume no sentido rollo corporativo, de Warner falando de si mesma, sabes? Sí, a ver, que eu sinceramente creo que Space Jam é unha película que non podía ter secuela, porque é a idea original é unha chorrada que funciona por unha vez. Bueno, a ver que carallo fan con Twister. Pero Twister vexe máis sentido unha secuela, porque ao final é unha peli de tornados, venga. Pero este que rollo, os Looney Tunes... Xa non me gusta a primeira, tío. Pero os Looney Tunes... Só me acordo do chiste de comer vaca que voaba. Levan un tipo ao mundo real a xogar un partido, pois é gracioso por unha vez, pero para dúas. Xa. Vou aquí dicir as dúas partes que me molaron da peli, a de recoller os Looney Tunes das pelis, en especial o de Austin Powers.
E a outra parte é que, claro, o que interpreta, non sei o nome do actor, sabedes o que fai de War Machine, de máquina de guerra, non sei Sí, se sí, nome. sí. Ese é o que fai de inteligencia artificial, non? Ah, Entón, claro, mólame moito a parte na que os digitalizan, os meten no ordenador e se encontran con este, e Lebron di, hostia, ordenador é negro. Eso fíxome gracia. Eso fíxome gracia. cantos Pero bueno. chistes de negros levamos no especial de deportes? Home, a ver, é o que o pide, non? O especial de deportes para isto. Bueno, hasta aquí falar en resumo, para cerrar o tema Space Jam. A primeira, eu penso que está ben dentro é unha peli que non apunta moi alto, é unha peli, eu creo, humilde en ambición. É unha das Penso que está ben. poucas pelis que mezclan animación con personas reais ben tirada. E a nova, eu creo que a un neno lle pode molar, quero decir, non digo que sexa aburrida, Está pero- eso e la patrulla canina en la Tal vez película. a un neno gilipollas se poida molar, en efecto. pero eu creo que está moito peor. Igual é a nostalgia que fala, pois se cadra, non sei, pero así é como sinto eu. E bueno, ata aquí o noso especial de películas sobre deportes. Non sei se queres engadir algo máis. Ahora molaba que até- practicáramos algún. Sí, Ata verdad. aquí a temporada 2, chavales. Efectivamente. Podedes seguirnos en redes sociais. Sí, seguidnos en redes sociais porque é aí onde comentaremos a nosa data de volta das vacacións. Tomaremos aí un par de meses de descanso. Haberá contido. Sí, Haberá contido- seguiremos ofrecéndovos algún contido de cando en vez. Estamos en como @cnegranostromo en Twitter, en Instagram e temos canle, recordade, en YouTube, en iVoox e en Spotify, onde ademais agora estamos empezando a subir con vídeo tamén. Teremos contido durante o verán, sí que é verdade que o contido imolo cinguir a canle de YouTube. Sí, e vai ser Así que- contido máis chorras. Así que seguídenos. No, porque este era super serio. Bueno, moitas veces subimos a Insta tamén as cousas que subimos ao YouTube. Pero o que quero decir é que non van ser capítulos per se, pero algo noso vos vai chegar durante O mellor algunha crítica, algunha reseña tamén cae por aí. Eso é. O verán é época de estreas. Pois vamos a despedir a temporada. Un placer foi para min a corta director. Eu, sinceramente, non pensei que tanta xente nos vira tantas veces. No, Estuvo moi ben. eu tampouco. A mesa unha temporada que empezou moi ben por todo o alto con a nosa visita a Vigo, Galicia Freaky Film Fest. Freaky Film Fest. A verdad que creo que tamén melloramos un pouco técnicamente, vese que temos un pouco máis de callo. Eu non sei que estades pensando aquí, aí do outro lado da cámara, pero eu creo que isto está indo cada vez mellor, é a miña sensación, o sea que vamos seguir dando guerra. A min gustaríame despedirme cun saúdo aquí aos meus compañeiros, que é un placer facer este proxecto con eles. Un saúdo moi forte aos que xa estuvestes a temporada pasada e seguides connosco, moitos bicos. Unha forte aperta aos que vos fumastes esta tempada e como non me olvido da parroquia latina que tamén recibimos Que tanto nos quere. con moito amor esta temporada. Esperamos a todos vos que volvervos ver na temporada 3 da Caixa Negra da Nostromo. Pasade un bo verán. E un recordo tamén para os nosos convidados deste ano, por certo. Que vimos de ver pelis nazis. Sí. É un recordo tamén aos convidados que vimos Recordo este aos ano, convidados, que estivo moi certo. moi guai Estuvo moi guai, e ensinándonos moitísimas cousas. Veña, pasade un bo verán.